Bo día a todas e a todos, deputadas, deputados, persoal desta casa, medios, veciñas e veciños que asistides hoxe a este pleno de forma presencial ou telemáticamente. Antes de comezar a sesión, temos un deputado que asiste de forma telemática, José Ángel Santos. Teño que preguntarlle se está en territorio nacional. Hola, bo día. Sí, a esta sesión, a este pleno ordinario de finais de xuño. Na orde do día temos primeiro a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o 26 de maio do presente ano. Pásolle a palabra ao señor secretario para o dictame. Vale. Votamos directamente. Miguel Fernández, falta votación. Ben, queda aprobada. Sabe o que é iso? Sábeo? Que o señor Mariano Rajoy, no 2011 ou 2018, contraeu unha débeda co Servicio de Dependencia recorte de máis de 5.200 millóns de euros. Como non vai haber débeda en Galicia? Non hai en Galicia, hai en España, porque vostedes recortaron nos servicios básicos esenciais, que son os maiores. O sea, que a mí leccións de isto, as xustas, empecen a facer residencias e deixen de prometelas que ningunha empezaron a facer. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación deste punto. Queda aprobada esta moción con 13 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia que garanta a atención sanitaria nos PAC da provincia. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representante do Grupo Provincial Popular, acorde dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Señor Cajoto. Bos días a todas e a todos, aos membros da Corporación da Deputación Provincial e a todos os que nos siguen polas redes. Bos días a todas e a todos, especialmente, ainda que non o poido ver de forma física, pero están seguindo a través da pantalla, o alcalde de Friola, José Ángel Santos, compañeiro da Corporación Provincial da bancada do Partido Popular, porque esta moción que lle interesa a toda a provincia, tamén eu diría que a toda a comunidade autónoma, especialmente aos concellos de Friol e de Foz, non? O que estou vendo nos debates é que parece que hai como unha confrontación, non? Un interese evidente do Partido Popular por defender a Administración autonómica, como se foran parlamentarios autonómicos, e, en cambio, evadímonos das responsabilidades que temos como concelleiros ou alcaldes nos nosos respectivos concellos e defender os servizos públicos que hai na Administración local, defender os intereses das nosas veciñas e veciños. Isto que estamos aquí plantexando é importante, é moi importante e é moi grave o que aconteceu. Isto parte dunha falta de planificación absoluta da Xunta, porque todo orbita en torno ao decreto 31/2026 do 20 de abril, pero que antes deste decreto o Sergas xa tomara medidas non na nosa provincia, pero sí na provincia da Coruña, e os veciños de moitos concellos da provincia da Coruña viron como pechaban os centros de saúde dos seus respectivos concellos os sábados pola mañá. En plena Semana Santa estamos falando de Carnota, que se derivou ao PAC de Muros, Mazaricos, que se derivou ao de Santa Comba, Porto do Son, que se derivou a Ribeira, Benvívere, Cacheiras Teo, O Pino, Sigüeiro e Vedra, que se derivaron a Santiago de Compostela. En Lugo esperaron un pouquiño máis e vimos o 8 de abril en prensa que os centros de saúde de Friol e de Foz iban pechar
os sábados pola mañá. Isto, teño que dicirlo así, non é outra cousa que unha chapuza, unha especie de cambio de cromos para intentar tapar con parches unha atención sanitaria primaria que é absolutamente deficiente. Nós enterámonos pola prensa do peche dos sábados pola mañá dos centros de saúde de Foz e de Friol. Ademais, hai que lembrar que o decreto 31/2026 do 20 de abril coincidiu coas lamentables declaracións do conselleiro de Sanidade negando importancia ás cifras de precariedades do Sergas que aportaba o Consello de Contas, precisamente. Unhas cifras que din que a terceira parte dos profesionais do Sistema Galego de Saúde teñen contratos eventuais e a porcentaxe chega ao 40% se falamos do caso da enfermería. E esta é a realidade. Sobre a que cumpre interpretar as protestas xeradas polo desexo da Xunta de equiparar as xornadas do sábado ás de domingos e festivos nos PAC. Os colectivos sanitarios protestan, as veciñas e os veciños protestan e os concellos debemos protestar. Por iso, pido o apoio da bancada popular, especialmente do alcalde de Friol, que é o que se está a ver afectado nesta provincia xunto ao Concello de Foz. De feito, nós, desde o Concello de Foz, puxémonos de inmediato de contacto ese 8 de abril, cando saliu a noticia en prensa, e ao día seguinte o xerente do Sergas, na área sanitaria da Mariña, Monforte de Lemos e Lugo, trasladounos que en Foz iba a manter o servicio sempre que os médicos quixeran, porque hai que recordar que os centros que permanecen abertos o sábado pola mañá depende da voluntariedade dos médicos. Voluntariedade incentivada, pero voluntariedade. Non podemos permitir que se recorten servicios sanitarios nunha provincia que perde poboación no interior, estamos depauperando os servicios públicos, estamos condenando a provincia ao despoboamento e isto parte dunha responsabilidade absoluta do Sergas. Señora Castro. Grazas, presidenta. Ben, hoxe voltamos a debater xa non sobre sanidade, senón en como nos afectan as malas decisións do PP á fronte da Consellería de Sanidade, á fronte dun goberno da Xunta que pretende vender como un reforzo da sanidade pública o que na práctica é unha reorganización de horarios sen garantir os recursos necesarios para facela posible. O vello facer máis con menos. E iso non é o que merecemos. Con este debate, o que podemos constatar é que o PP ten unha estrategia clara no que respecta á sanidade pública e ila desmantelando pouco a pouco. Comezan pola reducción de orzamentos. Por exemplo, Galiza é a penúltima comunidade autónoma que menos inviste por persoa, só por diante do Madrid da señora Ayuso. Galiza tamén é das comunidades autónomas que peor paga os profesionais, cando xa temos falado neste salón de plenos de que a xestión dos recursos humanos é vital neste ámbito para asegurarnos de que somos competitivas e que coidamos da nosa sanidade, pero tamén de quen traballa nela, os profesionais, un piar. Pero cal é o modelo de recursos humanos da Consellería da Sanidade? Ninguén o sabe. Cal é o modelo de atención primaria que quere implantar este conselleiro? Ninguén o sabe. Eu diría que precarizar. Pero prefiren facer os cambios con alevosía e nocturnidade pola porta de atrás. Por que non se presentan ese modelo de atención primaria? Por que non queren debater nin co Parlamento, nin cos sindicatos, nin cos profesionais da medicina? Pois porque non teñen un plan, nin se lles espera. E o único que temos con este conselleiro é un goberno de improvisación e, sobre todo, de voluntariedade, que é algo que ninguén esperaría que unha consellería lles pedise aos profesionais. É dicir, que é o que están facendo? Dinamitar os servizos públicos. O modelo actual diferenciaba claramente a prestación sanitaria ordinaria nos centros de saúde con profesionais específicos e a atención continuada nos PACs con profesionais diferentes. Era un modelo que funcionaba cun alto grado de aceptación entre usuarios e usuarias, así que non podía seguir así. O PP aprobou a categoría de facultativo especialista en atención primaria en vez de especialista de familia comunitaria, o que obriga a estes profesionais a atender en centros de saúde e despois
tamén os obriga a facer quendas nos PACs. E a modificación do decreto vai acompañado, como comentaba o compañeiro alcalde de Foz, dun programa incentivado de voluntariedade de gardas, que é así como amañan todo, con peonadas, cas voluntariedade nas gardas, non cunha política adecuada de recursos humanos, con voluntariedade de profesionais que están cansados a diario. A sanidade pública non é un xogo, o que precisa é recuperar a atención primaria como eixo do sistema sanitario, cubrir as prazas vacantes, mellorar as condicións laborais para atraer e fidelizar profesionais, garantir unha asistencia sanitaria de calidade, especialmente no rural. E por iso reclamamos que calquera modificación dos PAC vai acompañada dunha memoria de necesidades do persoal, negociación real cos representantes dos traballadores. E este decreto que modifica o horario da apertura dos PACs, o que modifica son tamén as condicións dos traballadores. E isto é un desprezo absoluto polos profesionais que piden diálogo e negociación. Profesionais de máis de 90 PACs que recolleron máis de 1000 sinaturas para evitar este decretazo, onde reivindicaban diálogo e mellores condicións laborais. Defender a sanidade pública é moito máis que publicar un decreto no DOGA. É garantir que cada galega e galego sexa atendido a tempo preto da súa casa por profesionais que poidan desenvolver o seu traballo con normalidade, non con voluntariedade. Grazas. Señor Balado. Sí, bos días. Gracias, presidenta, deputados e deputadas e demais persoas presentes neste salón de sesións. Bueno, pois temos outra moción aquí sobre sanidade a que temos que decirlles que, contrariamente ao que manifestan vostedes, a atención sanitaria nos PAC está garantida. Non esperaba a Xunta por vostedes para garantila. É o título da súa moción. Eu digo en especial cara ao señor Cajoto porque eu non sei se a leu, pero a xulgar por algunhas cousas que dixo non parece que entendera moi ben o que reivindica a moción. Tamén, contrariamente ao que manifestan vostedes, o decreto do mes de abril, polo que se cambia o modelo asistencial en atención primaria e se abren os PAC o sábado pola mañá, ademais dos sábados pola tarde e os domingos todo o día, serve para garantir un mellor servicio á poboación. Aquí incorpóranse 211 novos profesionais, destacando que este aumento da plantilla se vai a levar a cabo nos 2 vindeiros anos, 80 plazas de enfermaría, 100 plazas de persoal médico e 31 plazas de persoal de servizos sociais. Este é o incremento de profesionais que pasan a ter os PAC para abrir, ademais do seu horario, os sábados pola mañá. O que lles pedimos novamente é que deixen de mentir e de enganar, e sobre todo de confundir a poboación, porque é moi habitual que cando é o Ministerio de Sanidade o que se equivoca e o que lle están reivindicando todas as comunidades autónomas, vostedes calan a boca. Non hai ningunha sola petición ao Ministerio de Sanidade. Cando a Xunta de Galicia pon en marcha algunha medida que mellora a sanidade, vostedes protestan, danlle a volta á tortilla e dicen que é negativa para a poboación. Eu non sei se se dan conta de que a xente que escoita as súas afirmacións e as súas posturas políticas sabe perfectamente o que hai. No ano 2018 e 2019 podía cuajar, digamos, o discurso do nacionalismo e do Partido Socialista en relación á sanidade, que é culpa das comunidades autónomas. Hoxe en día, despois das manifestacións que están a ter lugar dende o mes de xaneiro ininterrumpidamente en todas as capitais de provincia do noso país, en todas e cada unha das 17 autonomías que se manifestan en contra do Ministerio de Sanidade, a ninguén se lle escapa que os problemas que está tendo a atención primaria en toda España son responsabilidade do Ministerio de Sanidade que non convoca as suficientes prazas de médicos. Emulaba vostede na moción anterior aos seus compañeiros nacionalistas vascos, pois emúleos tamén, cópioos tamén para reivindicar o Ministerio de Sanidade o que hai que reivindicar. Eles si reclaman o Ministerio de Sanidade en materia sanitaria. Eles si reclaman en materia de dependencia. Vostedes aquí non botanlle a culpa á Xunta de Galicia facendo uso dunha estrategia anticuada, anquilosada, é o mesmo discurso caduco que utilizan dende fai anos. E ese discurso non vai a ningún lado. Esta medida de que abran os PAC os sábados pola mañá pode definirse como un aumento da atención extrahospitalaria. Non é unha consulta ordinaria, nin con isto se pretende a sustitución das consultas ordinarias. É inimaginable que ningún veciño da provincia de Lugo poida protestar porque os PAC abran, ademais, os sábados pola mañá. Insisto, é inimaginable.
Quen protesta? Vostedes, que veñen aquí a darlle a volta ao discurso e a criticar unha medida que supón unha mellora para toda a veciñanza, incluído para vostedes, se teñen que ir ao médico, ou para min ou para quen sexa. Eu, ainda que non fose político, dende logo, nunca protestaría porque un goberno, sexa da cor política que sexa, abra os PAC en máis horario do que actualmente está previsto. Por lo tanto, aquí o que hai que ter claro é que se trata dun reforzo de recursos, non dun recorte. Isto non é un recorte. O que ya puidéramos dicir o mesmo do Goberno central se tomara ou adoptara algunha medida destinada a mellorar a sanidade nas comunidades autónomas. Xa non digo a galega, todas as comunidades autónomas por igual. Levan tempo vostedes, xunto co Ministerio de Sanidade, mirando cara a outro lado, ninguneando, sobre todo, a todas as comunidades autónomas. Pero esta medida, gústelles ou non, denlle a volta á tortilla ou non, critíquena ou non, é unha medida positiva para a nosa sanidade e tamén para toda a poboación. E o que lles pedimos é que deixen de poñer paus nas rodas. Se un goberno autonómico, insisto, sexa da cor política que sexa, adota en materia sanitaria ou en calquera outra materia unha medida que é positiva para a poboación, hombre, non lle pedimos que a aplaudan, pero polo menos que calen a boca, non a critiquen, non lle den a volta á tortilla, non invirtan o sentido do término e da medida, porque a postura que están adoptando vostedes nos últimos tempos pois é a de nin facer nin deixar facer. Por lo tanto, isto é un acerto en materia sanitaria, por lo tanto, eu creo que é unha medida que debe de ser admitida e aprobada por todos, porque, insisto, é unha mellora, é dicir, un veciño de calquera punto da nosa provincia ou da comunidade autónoma, se ten que ir ao PAC os sábados pola mañá, pois, efectivamente, ten esta posibilidade. Nada máis por esta primeira intervención, porque non sei que pasa coa máquina esa que anda bailando e non se sabe cal é o... Señor Cajoto, segunda intervención. Bueno, non sei se o señor Valado cobra por minuto ou por palabra como os notarios, e por eso quere falar máis. O que sí estou convencido é que algún salario ten que recibir da Xunta de Galicia por como a defende con tanta vehemencia. Sobre todo por como a defende en contra dos intereses da administración local. Mire, eu son alcalde de Foz, é dicir que me reforzan a sanidade. Cando me querían pechar o centro de salud o sábado pola mañá e tiven que salir a defendelo, é que é inaudito. Pero mesmo lle pasou ao alcalde de Friol. Non sei se el o defendeu ou non o defendeu. Non sei o que vai votar nesta moción. Pero que nos pecharon os centros de salud os sábados pola mañá. Como pode falar de reforzo da sanidade cando pechan os centros de salud os sábados pola mañá? Nós, en Foz, levamos décadas reivindicando un PAC. Reforce os servicios do PAC, parece moi ben. Poña un PAC en Foz, poña un PAC en Friol, e así os PACs que van a abrir tamén os sábados pola mañá, os veciños de Friol e de Foz terán garantizada a sanidade pública nos seus centros de saúde, un servicio de proximidade tamén os sábados pola mañá. Se vostede me fala con tecnicismos e quere cambiar o modelo, falar de reforzos, os reforzos que fai a Xunta é sacar profesionais dun lado para poñelos no outro. E o que non podemos permitir é que a sanidade pública en Galicia cada vez sexa máis pequena en profesionais e máis grande en edificios. Iso é o que non podemos permitir en ningún lado. Por lo tanto, os supuestos reforzos que fala vostede son unha absoluta mentira. É que é mentira. É que non hai reforzos, é que nós en Foz contábamos con un profesional en verán, porque triplicamos a poboación. Iso sí era un reforzo. Pero que xa fai moitos anos que non hai ese profesional reforzando o centro de saúde en verán, e o deixan completamente abandonado. Por qué? Porque as vacacións non as suplen, porque as baixas non as suplen. Podo sacar un listado de toda a provincia, cos eivas que hai de pediatras, de sanitarios, de plazas sin cubrir. E o que están é cambiando cromos, pois como a un lle falta, pois vostede que seguro que fixo tamén esas coleccións de Panini que facíamos cando éramos pequenos, cando éramos pícaros, verdad? Cambiaba un cromo que non tiña por outro, pois vostede cambia dun equipo polo outro e así é como actúa a Xunta ano tras ano tras ano. E sempre aducen a súa maioría absoluta na Xunta para seguir adelgazando a administración pública, para seguir adelgazando
o Sergas, para que cada vez teñamos menos servicios de proximidade. Eu, de verdad, que se me cae a alma aos pés cando unha corporación que debe defender a administración local o único que fai é atender ao que lle manda o Partido Popular simplemente porque goberna na administración autonómica. É absolutamente inadmisible. Señora Castro. Grazas, presidenta. Señor Balado, vostede non escoita cando falamos. O problema non é que abran os PACs os sábados pola mañá, o problema é que o fan sen recursos. O que decía o señor Cajoto, non se pode andar vestindo un santo para vestir a outro. Dice que esta medida sirve para garantir persoal nos 2 vindeiros anos. E logo este verán, cando na Mariña se triplique a poboación, que vai pasar? Para este verano hai recursos, verdade? Porque sempre andan improvisando. E se mellora a sanidade, por que protestan os profesionais dos PAC? Porque non protesta a BNG, protestan os profesionais. Máis de 1000 sinaturas recollidas, máis de 90 PACs en loita. Eses somos nós tamén? Non. E mire, señor Balado, xa levamos tempo falando de sanidade, sempre debatimos vostede máis eu, e vostede sempre cae na mesma mentira. Na mesma mentira. Entón, eu hoxe pregunteille a IA, que é algo que non ten ideoloxía, Plazas Mir Rajoy versus Plazas Mir Galicia. E a IA contéstame. La diferencia en la oferta de Plazas Mir entre la etapa de Mariano Rajoy y la actualidad en Galicia supone un incremento cercano al 60% a favor de las convocatorias recientes, mientras que durante el gobierno del PP a nivel nacional las plazas estaban más limitadas. En los últimos años la oferta de formación sanitaria especializada en Galicia ha batido récords históricos. É dicir que hai Plazas Mir, pero a xente marcha correndo porque non lles damos as condicións que necesitan para traballar. Cada ano rematan a súa formación novos especialistas, pero moitos deciden desenvolver a súa carreira noutras comunidades ou no estranxeiro, non porque lles falte o compromiso ca sanidade pública, senón porque o goberno do PP precarízaos. Non hai contratos estables, non hai mellores condicións laborais e non hai oportunidades de conciliación. A maior maneira de reter talento non é obrigar os profesionais a asumir máis carga de traballo como fan vostedes con este decreto, é ofrecerlles estabilidade, recoñecemento e condicións dignas. E quen sufrimos todo isto somos as persoas que vamos á sanidade pública e que queren facer vostedes con isto. Cada vez menos xente vaya, que cada vez vaya máis á privada, que é onde están os seus amigos e amigas. E este decreto é o exemplo perfecto do que fai o Sergas. Decide cousas sin ter en conta os traballadores, modifica a organización dos propios traballadores e dos PAC, sen resolver o problema de fondo, e é que faltan profesionais. E, mentres tanto, o PP fai que cada vez sexa máis difícil ir ao médico, sobre todo nas zonas rurais. Falaba o señor Cajoto de que el tuvera que defender o seu PAC. E eu pregúntome, cando lle pechan o consultorio de Castro de Rei, vostede que fixo? Nada. Amén. Porque o manda o PP dende a Xunta, verdade? Pois este é un exemplo do que temos que facer todas e todos sin ideoloxía, como a IA. Defender os intereses dos galegos e das galegas e dos nosos veciños e veciñas da provincia de Lugo. Porque aquí temos unha cousa clara, que abran os PACs. O sábado pola mañá non é malo. O que é malo é que non haxa recursos para ter xente nos centros de saúde e nos PACs e así duplicar a oferta, que haxa máis oferta e que a xente poida ir ao médico tranquilamente. Máis nada, grazas. Señor Balado, segundo turno. Sí, gracias, presidenta. É falso o que vostedes dicen, que non se tivera en conta os médicos. Miren, estes acordos alcanzados cos médicos tiveron lugar no ano 2023 na Mesa Sectorial de Sanidade, destinados á reducción da xornada dos profesionais do Servizo Galego de Saúde a 35 horas semanais e, sobre todo, tendo en conta a falta de médicos, o problema estructural que temos de falta de médicos en atención primaria. Si se falou cos médicos, incrementanlles as retribucións ao personal médico nun 22% e un 15,36% para o personal de enfermería. Polo tanto, si houbo acordos cos facultativos e co personal, contrariamente ao que dicen vostedes, os PAC, o abrir os sábados por a mañá, supón reforzalos con 211 novos profesionais, como lles dixen antes, aquí. Sí que, efectivamente, paulatinamente, nestes 2 anos, é evidente. É dicir, non hai 211 novos profesionais disponibles para contratar nun mes ou en 2 meses. Cal é o problema da nosa sanidade? Cando vostede, por exemplo, fala do peche do consultorio de Castro de Rei. O problema da sanidade galega é o mesmo problema das 17 autonomías que ten o noso país. É un problema estructural, de falta de médicos en atención primaria. Iso non o digo eu solo, o dicen tamén os seus compañeiros nacionalistas vascos que a veces tanto se lle enche a boca de auga a falar deles.
fale tamén ou acompáñeos nas súas reivindicacións cando se dirixen ao Ministerio de Sanidade a pedir máis médicos. Pero vostedes, claro, cando toca pedir ao Ministerio de Sanidade, claro, ese deputado tan magnífico que teñen, parece que non se atreve. Non sei se é porque é un solo ou porque non quer ir en contra do goberno. Pero a cuestión é que poucas veces ou ningunha vimos ao Bloque Nacionalista Galego reclamándolle ao Ministerio de Sanidade o mesmo que lle reclaman os nacionalistas catalanes, o mesmo que lle reclaman os nacionalistas vascos e o mesmo que lle reclaman todas as comunidades autónomas. E en cuanto ás manifestacións dos médicos, sí que é certo que se ven nas principais capitais de provincia do noso país, pero na maior parte deles se arremeten contra a ministra de Sanidade. Incluso lle fan refranes e incluso lle dicen que non se acorda de cando ela era médica ou exercía como médica. Polo tanto, será certo que hai un problema estrutural na nosa sanidade española. Digo eu, o que non se pode é utilizar sempre a mesma letanía política de focalizar o problema nunha sola comunidade autónoma. É dicir, o problema é galego, o problema só sucede en Galicia, según vostedes. Pois a ver se algún día se lles ve o plumeiro e teñen a valentía de reclamar ao Goberno Central e, sobre todo, ao Ministerio de Sanidade. Nada máis e moitas gracias. Turno de peche, señor Cajoto. A mí só me queda unha dúbida. Se o señor José Ángel Santos, alcalde de Friol, vai a votar a favor dos intereses das súas veciñas e veciños para que o Centro de Saúde de Friol se volva a abrir os sábados pola mañá. Si quero ver na pantalla si vai levantar o pulgar hacia arriba e vai votar a favor da moción, ou polo contrario vai seguir as ordes do Partido Popular, vai seguir defendendo os intereses desa xunta tan politizada, vai a permitir que o Centro de Saúde de Friol continúe pechado os sábados pola mañá e obrigando a desplazarse aos veciños de Friol, a Lugo, a Guitiriz, a Palas, a Outeiro ou a Guntín para recibir unha asistencia sanitaria como merecen as veciñas e veciños de Friol. Eu, desde logo, como veciño de Foz afectado, como alcalde de Foz, vou votar a favor desta moción que presentamos, que non é só outra cousa máis que defender a sanidade pública, cercana e dotada de medios. Ben, procedemos á votación deste punto. Queda aprobada a moción con 13 votos a favor e 12 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego relativa ao peche de 36 camas no Hospital Público da Mariña en Burela. Pásolle a palabra ao secretario para dictaminar. A Comisión de Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Señor García, ten a palabra. Grazas, señora presidenta. Mañá comeza xullo, comeza a notarse xa o aumento de xente na comarca da Mariña que triplica a súa poboación no verán. E os veciños e veciñas que tamén enfermamos no verán, abrimos a aplicación do Sergas agardando que habiliten a axenda de citas en atención primaria como que intenta conseguir as entradas para un concerto. Xa lles digo eu que é máis fácil conseguir unha entrada para o Resu que unha cita para médico de cabeceira. Despois, ensínolles a aplicación dos Sergas. Mentras tanto, no Hospital da Mariña, a situación non é mellor. Miren, casos reais. Ana leva un ano agardando a que chamen para unha revisión que lle correspondía aos 2 meses. Diego, con dores importantes e aínda según diagnóstico, acumula xa 2 anos de espera para ser atendido por un especialista. María leva 3 anos na lista agardando por unha operación. E despois están que sosteñen o sistema. Isa, médica, non quere traballar no Centro de Saúde de Viveiro porque as condicións laborais son insoportables. Marcha. Brais fai o mesmo e prefire desplazarse todos os días a Asturias antes que continuar traballando no Hospital da Mariña. E poderíamos seguir con casos reais. Poderíamos expoñer moitos máis casos de persoas de carne e oso, con familias, con traballo, con proxectos de vida e con necesidades reais. Persoas que sofren dores mentras agardan
unha consulta durante meses ou anos. Persoas que viven con incerteza mentras esperan un diagnóstico. Persoas que ven pasar meses e anos mentras a súa operación non chega. Porque detrás de cada número, de cada cifra das listas de espera, sempre hai unha persoa. E detrás de cada recorte hai alguén que o sofre. Listas de agarda interminables, profesionais esgotados, pacientes desatendidos, cartos públicos que rematan en mans de empresas privadas e, como cada verán, o peche de camas hospitalarias precisamente cando a poboación da comarca se multiplica. O Partido Popular celebra por todo alto o 40 aniversario do Hospital de Burela, o conselleiro de Sanidade poñendo en valor a atención que presta o centro. E mentras chega a noticia de cada verán: 36 camas menos no Hospital da Mariña, 12 en medicina interna, 12 en cirurxía e 12 en traumatoloxía. A Xunta di que non están pechadas, que estarán dispoñibles se fan falta. Claro que están dispoñibles. Non as van levar para o punto limpo. Tamén o están durante o resto do ano. O problema non son as camas. O problema é eliminar o persoal para atendelas. Os profesionais que deberían estar asignados a estas unidades son destinados a cubrir vacacións e outras necesidades noutros servizos, porque contratar máis persoal suporía investir máis recursos na sanidade pública. E iso non parece encaixar nas prioridades do Partido Popular na Xunta de Galiza, que leva anos desmantelando os servizos públicos e desviando cada vez máis recursos á sanidade privada. Xa o vimos o ano pasado cando se pechou unha planta enteira. Este ano debería darlles vergonza pechar unha planta enteira e que todo o mundo o soubera. Entón foron pechando pouquinho a pouco, a ver se ninguén levantaba a voz. Tamén daquela aseguraban que non habría problema ningún, pero cando fixo falta utilizar as camas pechadas, os pacientes acabaran sendo derivados a ULA. E con eles tamén se desplazaron as súas familias, obligadas a facer kilómetros ata Lugo para poder acompañar aos seus seres queridos. Aumenta a poboación e restan os servizos públicos. Esa é a xestión sanitaria do Partido Popular. Unha pregunta teño para rematar. O señor Valado dirá agora que isto é un reforzo ou é un recorte? Moitas grazas. Señor Cajoto. Gracias, presidenta. E bueno, xa decíamos na moción anterior, non? O que supón o verán e o que supoñía antes as políticas públicas no tocante á sanidade, no referenciado aos Sergas, cando os centros de saúde dos concellos máis turísticos que reciben máis turistas, pois reciben os reforzos nos centros de saúde local e pois, agora non se reciben estes reforzos e pois, no hospital de referencia, no hospital da Mariña, pois o que se fai para, digamos, atender ás vacacións do persoal, as normais vacacións do persoal, pois o que se fai simplemente é pechar camas, non? É a solución fácil, é a solución doada, é a solución que encontra os Sergas ante a falta de profesionais. Pero o máis curioso de todo isto é que en Ourense, que todo o meu respeto para a provincia de Ourense, pero en verán a todos nos imaginamos non a poboación que pode recibir Ourense no verán, comparado coa comarca da Mariña. Pois en Ourense non se pecha ninguna soa cama. En cambio, na comarca da Mariña pechanse estas 36 camas. Isto leva a pensar outra cuestión. É que nos Sergas non existe planificación ninguna. É que simplemente, atendendo ás vacacións do persoal, nun lado tómase a decisión directamente de non optar por mover ou mobilizar persoal de outras áreas ou contratar reforzos, e noutras si se poñen as pilas ou fan o traballo axeitado, é que depende dos xerentes das áreas sanitarias, é que non hai unha coordinación política, é que o conselleiro de Sanidade se dedica simplemente a chegar tarde ás celebracións dos hospitais e aos aniversarios e non fai nada de traballo de gabinete, o que lle corresponde. Esta é a política sanitaria pública da Xunta de Galicia. Pois eu, neste caso, evidentemente, estou completamente en desacordo. E estou en desacordo porque, evidentemente, o que nos vai a levar a pechar as camas é que se prolonguen de novo unhas listas de espera que son inasumibles xa a día de hoxe.
E isto que estamos sufrindo é que entenderá vostede que cando no ano 2019 as galegas e os galegos esperaban unha media de 54 días para pasar polo quirófano e hoxe esperamos 72 días, pois comprenderá que ao pechar as camas esta lista da garda pois o que vai a facer é incrementarse. E que, se o que se pretende pois, é batir récords ano tras ano de listas de agarda desde os Sergas, pois desde logo estas políticas van a axudar. A min o que me chocou pois, preparando esta moción e falando cos profesionais e cos compañeros que máis saben da materia é iso, non? A falta de planificación. Por tanto, eu penso que a Xunta tirou a toalla completamente na sanidade pública. Desde logo, a comarca da Mariña xa estamos lonxe de Santiago, xa non contamos, sacaronos a área sanitaria, como ben di os compañeiros do BNG, sacaronos a capacidade de decisión, envolvéronos nesta macroárea sanitaria que incluye pois as tres zonas, os tres distritos, e pretenden que unha comarca que está pois, a 1 hora e media do hospital, non, pois que o máis lóxico é que se desplace a Lugo en plena época estival, cando pasamos de 70.000 habitantes a máis de 200.000 habitantes, non? Desde logo que a sanidade das veciñas, que a saúde das veciñas e dos veciños non se defende así. Non entendería que non houbera unanimidade nesta moción, non entendería que algo que é lóxico, que é demandar que non se pechen as camas, non esteñamos todos de acordo, non entendería que non se pelexe polos servicios públicos e, desde logo, pois, non entendería que, unha vez máis, pois, a intención do Grupo Provincial do Partido Popular sexa simplemente pois, atender as siglas do partido en vez de atender as necesidades das veciñas e veciños da provincia. Señor Balado. Sí, gracias, presidenta. Ben, decía o señor Castro no seu turno, na súa intervención, que llevamos chamar isto, se era reforzo ou mentira. A ver, isto é unha exageración. E por que é unha exageración? Vou dicir, apelando ao refraneiro, vostedes que presumen de ser tan defensores do rural, isto é facer dunha palla un palleiro, como se dice no rural. É dicir, é unha exageración en toda regla, porque aquí non se pecha ninguna cama, ni se reduce prestación algunha. Que sucede? O que fai os Sergas, como fan todos os sistemas sanitarios de Europa, do mundo, e como fan todos os servizos de saúde de todas as comunidades autónomas, no período estival, reducen a disponibilidade de camas, como fixeron vostedes cando gobernaron no bipartito. Tamén se reducía a disponibilidade de camas. Por lo tanto, non sei que é o que lles sorprende de que no período estival, ante o descenso das patoloxías, se reduza o número de habitacións disponibles. Non entendo que é o que lles preocupa, porque é normal, como fan todos os sistemas sanitarios. O que se fai é adaptar, como é lóxico, o funcionamento dos hospitais á actividade estival, cando hai menos demanda de asistencia, cando se reducen as patoloxías e cando coincide, ademais, cos períodos nos que hai que darlle vacacións ao personal médico. O que se fai é levar unha planificación sobre cal será a ocupación prevista de camas durante os meses do verán, tomando como referencia os datos do ano anterior. É dicir, para o ano 2026, entre xaneiro e maio, faise unha planificación da ocupación que pode haber durante o período estival en función dos ingresos e en función dos datos do ano anterior, neste caso do ano 2025. Durante o período estival, non fai falta que lle lo veña decir eu aquí, está documentada unha importante disminución tanto da prevalencia como da morbilidade de numerosas patoloxías. Supoño que isto tamén o entenderán. Non vai a ser tamén que isto non sexa certo, según vostedes. E todo isto conleva que haxa un menor número de pacientes que precisan atención sanitaria, como tamén é lóxico. Por lo tanto, as estimacións do período estival do ano 2026 tómanse
collendo como referencia os datos da ocupación real correspondentes ao período acumulado de xuño a setembro do ano 2025. Non se toman as do ano 24 nin as do ano 23. E por ese motivo redúcese un número estimado de camas. Non se pechan as camas, non se pechan as habitacións, como dixo vostede, non se levan ao punto limpio. As camas están disponibles, as habitacións tamén. En caso de necesidade, como tivo lugar nos anos nos que había a pandemia, pódense utilizar e pódense dispoñer. O que está constatado é que se manteñen operativas o 90% das camas hospitalarias de media durante o período estival. E a todo iso hai que dicir, ou engadir, que a ocupación rexistrada no ano anterior, no ano 25, no verán do ano 25, foi unha ocupación media do 71%. Polo tanto, aínda estamos 19 puntos por riba por cen da disponibilidade de camas que tanto din vostedes que lles preocupa. Concretamente, a área sanitaria de Lugo, a Mariña e Monforte de Lemos, mantén operativas aproximadamente en torno ao 88% das camas hospitalarias durante os meses de verán. Pero que descenda a disponibilidade de camas non significa que non, en caso de necesidade, que non esteñan disponibles o 100%. Non se retiran das habitacións, como decimos, están preparadas todo o verán. Pero aínda así, se fose preciso, como decimos, habilitaríanse todas as camas. O que vostedes propoñen na súa moción, que ademais se deduce dunha simple lectura, propoñen manter permanentemente operativas e dotadas de personal camas que a experiencia asistencial demostra que previsiblemente non se van utilizar. Miren, isto pode quedar ben nos titulares, que eu sei que queda ben nos titulares, pero isto non é mellorar a xestión sanitaria. E é máis, ainda lle vou dicir a maior abastanza, que non serían capaces ustedes de cumplir, se gobernaran, o que dicen na súa moción. Con isto xa lles digo bastante, porque ustedes xa gobernaron, tamén temos memoria histórica, ben nos acordamos de que cando gobernaba o bipartito tamén había menos habitacións disponibles, pero había menos habitacións disponibles nos hospitais, porque todos os hospitais utilizan o mesmo sistema. Nin é un recorte, nin é unha reducción de recursos, nin é nada polo estilo. É unha planificación e unha organización que, como digo, todos os servizos de saúde das 17 autonomías do noso país veñen utilizando dende hai moitos anos. Polo tanto, aquí non se improvisa. O que se fai é planificar como planifica pois o Servicio de Saúde de Castela-A Mancha ou de Asturias. Señor Balado, que sería terminando. normal. Nada máis por esta primeira intervención. Señor García. Mire, señor Balado, que vostede me diga que na comarca da Mariña que pasamos de 70.000 persoas a máis de 200.000 e que peche 36 camas son o 23% das camas. Está vostede confundindo o porcentaxe da área sanitaria co do hospital de Burela. Ou ben, na Mariña temos unhas augas terapéuticas moito máis milagrosas do que nosotros creemos. Ou a min estes datos parecenme unha mala xestión do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia. A verdade que alucino cos seus datos. Todo está perfecto. O peche das camas non ten xustificación técnica posible. É simplemente unha política sanitaria de recortes do Partido Popular que busca desmantelar o sistema público na nosa comarca, como fixo quitándonos a área sanitaria propia. Iso é o que a xente da Mariña sabe. A xente da Mariña o que non quere é enfermar e ter que vir a Lugo. Xente de Burela, hora e media, xente de Viveiro, xente de Xove. Temos un hospital. O que necesitamos son recursos, non camas baleiras. O que lles dicía do punto limpio, obviamente non van ir as camas para o punto limpio, pero necesitamos recursos. Dende que se eliminou a área sanitaria propia de Mariña, a dirección do hospital adolece dunha indolencia tremenda. É dicir, non se está nin a dignificar a contratación,
Non se ofrecen contratos estables cunha cartelería establecida. Non se cumpren os dereitos a vacacións. E, polo tanto, o personal non está protegido laboralmente nin ante enfermidades, ante un accidente de demanda que non se está a atender en absoluto. Por a contra, a dirección do hospital, malia as demandas trasladadas, negan que a fuxida dos profesionais se deba ás condicións do propio hospital, sinalando que se van por motivos persoais. A verdad é que alucino coas cifras do Partido Popular, pero o que non alucinan son a xente da Mariña, que xa sabemos como xestiona o Partido Popular e a Consellería de Sanidade o Hospital de Burela, o Hospital da Mariña. Así que nada novo baixo o sol das políticas privatizadoras, porque todo isto ten un obxectivo claro, é o de privatizar a sanidade o Partido Popular e desmantelar os servizos públicos. Nada máis. Moitas grazas. Señor Cajoto. Bueno, decíame un profesor meu que cando estaba estudiando a carreira que aparte de toda a materia e todo o que nos daba que aplicáramos sempre o sentido común, o sentidiño. E compre aplicalo en cada caso. Mire, sabe onde non hai camas libres? Nos hotéis da Mariña, nin nos pisos turísticos. E sabe por que non hai habitacións libres? Porque ven moita xente. E sabe o que acontece o 12 de agosto? Pois mire, onte tivemos unhas charlas informativas promovidas pola Diputación de Lugo sobre un evento que, ademais, non se vai producir ata pasados outros 300 anos, que é un eclipse total de sol. 12 de agosto. Sabe a cantidade de persoas que van acudir á comarca da Mariña, donde máis duración vai haber do eclipse ese 12 de agosto? As previsións son absolutamente estratosféricas. Pero é curioso que o Sergas manteña todas as camas abertas na provincia de Ourense, onde non está o eclipse total de sol, e peche camas na comarca da Mariña, onde vai haber unha afluencia que as previsións disparan por encima de todo o imaginable. E iso vostede deféndeo como algo habitual ou normal, cando todas as administracións estamos facendo un esforzo ímprobo por dotar de persoal, protección civil, policía local, as policías coordinándonos coa Garda Civil, fixéronse reunións, incluso o alcalde de Ribadeo vai facer un macroevento aí nas catedrais e demais, vai ir a TVG, curiosamente, é igual, nese tema non vamos a entrar, pero vaise encher aquilo de xente, pero vostedes teñen a santa ocurrencia pois de que é lóxico pechar camas. Donde máis xente vai haber, pechan camas. E iso deféndeno como algo lóxico. E é o que a min realmente me explota a cabeza. E cando o profesor me decía, aplica o sentido común, eu o que lles pido é que apliquen o sentido común. Por iso, esta moción está moi ben traída. E se podemos defender, ou pode vostede defender, que deberán, por tal, pois hai que pechar determinadas camas, home, precisamente no Hospital da Mariña, que é onde máis afluencia de xente vai haber, especialmente cun evento do tipo do eclipse, a ninguén se lle pasa pola cabeza que iso sexa lóxico nin sexa de sentido común. Por tanto, xestionar é algo máis que dar datos que lle traspase o Partido Popular. É aplicar o sentido común, señor Balado. Señor Balado. Gracias, presidente. Hame permitir, señor Cajoto, que me meta un pouco con vostedes en acritude algunha. O máis grave de todo é que lle faga falta un mestre para aprender o sentido común, porque iso é innato. Usted sabe o que é innato, é o que ven da existencia. Se lle fai falta a un mestre para ensinarlle que aplique o sentido común, é que o alumno non é francamente bon, porque xa digo, iso apréndese dende neno. Vai por vostede e polo señor García. Utilizar o razonamento de que veñen os turistas á Mariña, que se duplica a población, para decir que hai que abrir máis camas, hombre, é ilóxico, a menos que enfermen todos. Pero usted cree realmente que nos vamos a tragar semejante barbaridade de que os turistas enferman todos, cando lle estamos dicindo que isto se fai en base á planificación dos datos do ano anterior. É dicir, usted ven a dar por feito que todos os que van ver o eclipse van a enfermar todos e van a ir ao hospital. E dá por feito que todos os que van á Mariña como turistas, eu tamén vou, a veces,
levo 40 anos indo, teño 52, me parece que nunca pisei o hospital de Burela. E como a min, outros moitos, porque xa lle dixemos que os servizos de urxencias están operativos e que haxa unha maior afluencia de persoas en todas as zonas periféricas de España. Hai maior afluencia de xente con motivo do turismo, pero iso non quere dicir que todos enfermen ou que todos precisen do hospital, porque os datos en base aos cuales se reduce a disponibilidade de camas son tomados en función dos ingresos do ano anterior. Esa é a realidade, hombre, non nos tomen o pelo, que ustedes dáselles moi ben tomarnos o pelo. E ademais vostedes, que son os dous deputados da zona da Mariña, pois deberan estar agradecidos da Xunta de Galicia, porque acaba de publicar a licitación da ampliación da fase 2 e fase 3 do hospital. Oye, cando un goberno autonómico, sexa da cor política que sexa, amplía un hospital en 3.000 metros cuadrados, reforma outros 9.000 do hospital asistente e inviste 33,5 millóns de euros, pois é o que quere que lle diga. É de ben nacidos ser agradecidos. Non ten ningún sentido que veñan aquí botar pestes contra a Xunta de Galicia, decir que o desmantela, cando non o desmantela, porque precisamente, insisto, está investindo 33,5 millóns de euros no hospital da Mariña. E volvolles a decir, deixen de alarmar a xente e deixen de confundir. A falta ou a reducción da disponibilidade de camas é algo natural que se fai en todos os sistemas sanitarios de Europa, en todos os servizos de saúde do noso país e en todos os hospitales, pero iso non significa que se deixen sin atender aos pacientes, porque a planificación que se fai sempre ten 20 puntos porcentuales da disponibilidade de camas e dos ingresos do ano anterior. Nada máis e moitas gracias. Señor García, turno de peche. Señor Balado, pode apagar. Bueno, para finalizar, citando ao señor Balado, non? Agora que a Xunta de Galicia vai ampliar tanto o hospital, pois, seguindo co que decía el, pois, dentro de pouco, tanto os habitantes da Mariña como os que veñen de fora, vamos a caber todos dentro do hospital, vamos a quitar todos os servizos, todos os médicos, e xa vamos a caber dentro do que ven sendo o local. Si para iso ampliamos, para qué? Para dar servizo ou para sair nas notas de prensa? A Xunta de Galicia ten a Mariña abandonada. Sábeo, a xente sábeo que ten abandonada nas estradas, nos centros educativos, en moitos investimentos que non se están a facer na comarca e agora cunha sanidade pública debilitada. Queren que veñamos os mariñáns a Lugo? Eu, a verdade é que estaría encantado de ter un hospital de calidade na Mariña. Moitas grazas. Ben, procedemos á votación desta moción. Queda aprobada a moción con 13 votos a favor e 12 votos en contra. E pasamos ao seguinte punto, é o punto séptimo. É unha moción do Grupo Provincial Popular para instar a Deputación de Lugo a ampliar o Museo Provincial do Mar e xestionar a ampliación deste centro da rede museística provincial. Paso a palabra ao señor... dictamen, señor secretario. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención da señora presidenta da Comisión, dona María del Carmen López Moreno, dos señores e señores deputados e deputadas, don Pablo Rivera Capondo, Xosé María Arias Fernández e dona María Sol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Eira Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, e do deputado non adscrito don José Tomés Roca, acorda informar favorablemente a moción presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Señor Salgueiro, ten a palabra. Gracias, presidenta. Bos días. O Museo do Mar de San Cibrao non é unha dotación calquera, é un museo dedicado ao mar máis antigo de Galicia. Foi fundado no ano 1969. Como todos sabemos, é xestionado por esta Diputación, está dentro da rede museística provincial, polo cal é un deber da Diputación protexer o seu legado. A colección actual, nada do legado de Francisco Rivera Casás,
e conta con unha altísima densidade de pezas, etnografía, bioloxía mariña, carpintería de Ribeira, restos de caza de balea. O edificio da antigua escola é de 1931 e neste momento está ao límite da súa capacidade física, o que impide catalogar e exhibir novos fondos que veciños e colectivos están dispostos a doar e incluso moitos deles que están almacenados ao non haber espacio físico para podelos expoñer. O Concello cumpriu a unha demanda que leva máis de 20 anos facéndose, que é ampliar o museo. O Concello de Cervo fixo un esforzo importante tanto a nivel administrativo como urbanístico, modificando as normas subsidiarias de planeamento da zona para poder contemplar esa zona tamén como dotacional e adquiriu con fondos propios do Concello a vivenda e o terreo anexo ao museo actual co finalidade de poder facer esa ampliación. E agora o Concello o que fai é ofrecer a coste cero para a Diputación Provincial ese edificio para poder levar a cabo esa ampliación e poder usalo tamén como sala de exposicións. A Diputación só ten que asumir a reforma interior para adaptalo para poder facer exposicións, multiplicando o impacto de cada euro investido pola Diputación Provincial. É un exemplo perfecto de cofinanciamento e lealtade institucional. A ampliación permitiría dotar ao museo de espacios esenciais dos que hoxe carece, como unha sala de exposicións temporais, unha aula didáctica para colexios de toda a provincia, un área de investigación ou almacéns axeitados para a conservación preventiva das pezas. O edificio actual ten limitacións estruturais ao mesmo tempo e a vivenda que está colindante ofrece unha oportunidade única para diseñar un proxecto integral que garanta a accesibilidade total a persoas con mobilidade reducida en todo o complexo. O turismo cultural é un motor desestacionalizador. Ampliar o museo consolida a San Cibrao o Concello de Cervo como un polo de atracción turística fora dos meses de verán, beneficiando directamente a hostelería, o comercio e o sector servicios da zona. Invertir nos museos da rede provincial que están fora da capital lucense demostra un compromiso real da Diputación co equilibrio territorial e coa loita contra o declive demográfico dos núcleos costeiros e rurais. Históricamente, o Museo do Mar de San Cibrao ten chegado a atraer por si só máis de 25.000 visitantes anuais, convertíndose no segundo centro visitable despois do Museo Provincial de Lugo de toda a rede museística provincial e, polo tanto, é un dos piares fundamentais de atracción de toda a rede fora da capital. Estas cifras falan por si sós. É unha necesidade que conta coas aprobacións no pleno do Concello de Cervo en varios anos desde o ano 2007, incluídos co apoio de todos os grupos políticos por unanimidade, incluso o BNG en algún deses anos plantexou a posibilidade de que fora a Diputación quen adquirira o inmoble lindeiro, co cal, agora, unha vez que xa se dispón dese inmoble, é moito máis sinxelo. O Concello de Cervo fai xa preto de un mes formulou esta petición á Diputación Provincial de Lugo, esa posibilidade de cesión gratuita da instalación e, de momento, non ten resposta. Eu creemos que é unha oportunidade única para unha instalación moi valorada por todos os veciños da Mariña, da provincia de Lugo e por todos os turistas que visitan a Mariña, como quedou demostrado na moción anterior, son moitos, e cada vez este museo recibe máis visitas. É unha oportunidade única para facer esa ampliación a un custo moi reducido e a Diputación, con poucos fondos, unha cantidade pequena, pode adecuar ese espacio para facer esta desexada ampliación. Moitas gracias. Señora Castro, ten a palabra. Grazas, presidenta. Estou bastante de acordo coa exposición do señor Demetrio. Eu creo que nunca hai momento malo para falar da rede museística e poñer en valor todo o traballo que facemos dende ali, ca museoloxía social e cos museos como centros de coñecemento, e especialmente se falamos do Museo do Mar, que foi unha escola no seu día e que a día de hoxe conserva parte do seu legado a través das moitísimas actividades de dinamización cultural que facemos,
ca sociedade mariñá e para ela tamén. Dende actividades para escolares todo o ano, sobre a cultura mariñeira, actividades puntuais, outro tipo de actividades como as recentes xornadas gastronómicas, ou tamén a última instalación de Irene Trapote, que uniu arte contemporánea co traballo tradicional das redeiras. Pero hoxe temos que ir máis atrás que só un ano. Temos que ir ata 2003, porque para falar da ampliación do Museo do Mar hai que ter unha panorámica e non unha foto fixa. En 2003, mediante acordo plenario, o Concello de Cervo acorda ceder a Deputación ao Museo do Mar por 30 anos, cando aínda era presidente da Deputación Cacharro Pardo. É unha cesión. En febreiro de 2005, a propietaria dos terreos contiguos ao Museo de Mar, cos que se acaba de facer o Concello de Cervo, solicita facer ali un edificio de 5 plantas e derrubar a vivenda. Soto, baixo e 4 plantas, 8 prazas de garaxe e 16 vivendas de planta comercial. En marzo de 2005, o Grupo do BNG de Cervo insta a Corporación a dirixirse á Deputación para que merque eses terreos e tamén para suspender as licencias de edificación, tendo en conta a contradición entre o futuro pexome e as normas subsidiarias daquel momento e tamén para evitar un mamotreto ao lado dun BIC como é o Museo do Mar, o que demostra que o BNG de Cervo liderou xa naquel momento un proxecto de protección e futura ampliación do museo e protección da contorna. En 2007, cando cambia a Deputación de signo político, a primeira moción do Pleno de setembro do Concello, e máis do PP, é xa pedirlle á Deputación que acometa a ampliación. E para iso, dende o BNG, estando no goberno desta institución, respondemos. Antón Bao e Antonio Vega reuníronse ca propiedade daqueles terreos para estudar a posibilidade da compra. Naquel momento foi imposible, debido ao alto prezo que lle pediu a propietaria, quen aseguraba que por parte do Concello, con Alfonso Villares á cabeza, que lle dixeran que neses terreos se podía facer o edificio. O BNG advirtiu en sucesivos plenos en Cervo que ese estudo de detalle para a construción dese descomunal edificio non podía ser autorizado nin se podía conceder a licencia. Aínda así, o PP en Xunta de Goberno Local aprobou ese estudo de detalle para que despois a Patrimonio da Xunta lle informara desfavorablemente. En aquel momento, de que lado estaba o PP e o alcalde de Cervo, Alfonso Villares? Pois do lado do promotor e en contra dos intereses da Deputación e do Museo do Mar. En 2011, tamén, dende o BNG, aquí, na área de cultura, preséntase a ampliación do Museo do Mar, a ampliación dun proxecto elaborado en materiais nobres que incrementan 200 metros cuadrados a capacidade expositiva, con 2 salas e baños e accesible, 190.000 euros de investimento, sen descartar seguir en negociacións para comprar o solar anexo. Teño aquí un artigo da Voz de Galicia, onde di Villares rechaza que se edifique un caseto para ampliar el museo. Saíu Villares en tromba para dicir que este proxecto era un caseto. Aí o teñen. O PP naquel momento non quería ampliar o Museo do Mar. O PP só quería que compráramos esa finca por algún motivo que descoñecemos. O que nos creemos é que o PP quere ampliación, pero só baixo as súas premisas. Pero isto non é así. O motivo de que hoxe non este ampliado o Museo do Mar foi o boicot descarado do PP de Cervo e de Alfonso Villares á cabeza, porque no seu momento alentáronse as expectativas da propietaria para pedir unhas cantidades desorbitadas á Deputación e intentar permitir unha mole ao lado dun BIC como é o Museo do Mar. Só o empeño do BNG e da Deputación de Lugo, presentando un contencioso administrativo e gañando contra o acordo do Concello de Cervo que permitía esa animalada construtiva, evitaron que hoxe estiveramos lamentando unha barrabasada arquitectónica como fixo o PP na Mariña, en moitos sitios. Grazas á actuación do BNG e da Deputación, conseguiu separar aquel atentado urbanístico e hoxe en día o Concello de Cervo puido comprar os terreos por un prezo moi axeitado. O BNG sempre estivo a favor da ampliación do Museo do Mar, pero non baixo a chantaxe do PP e non cando queira o PP, senón dentro do marco da cooperación institucional que debería ser. E por iso presentamos esta emenda de sustitución, na que se recoñece que é necesaria unha ampliación, que sobémolo calquera que vayamos alí, pero sempre e cando todas as institucións pertinentes colaboren no seu financiamento con esta regra dos 3 tercios. Ademais, a Xunta ten que recoñecer que ten as competencias en patrimonio e museos e ten que colaborar financieramente ca rede museística, xa que, ata o de agora, a Xunta de Galiza sempre mirou para outro lado. Ten que colaborar. Moitas grazas. Señora García Porto. Gracias, señora presidenta. Bueno, eu quixera comenzar dicindo que o Grupo Socialista comparte plenamente o valor cultural, patrimonial e turístico do Museo Provincial do Mar de San Cibrao. Estamos falando dun espazo que forma parte
da nosa rede museística provincial, que leva anos desenvolvendo un magnífico traballo na conservación e difusión da historia mariñeira da Mariña Lucense, converténdose no que é un referente para veciños, visitantes e centros educativos. Por iso, o primeiro que quero deixar claro é que este debate non é un debate sobre o Museo do Mar, porque ninguén está cuestionando a súa importancia. Tampouco cuestionamos o compromiso do Concello de Cervo, que xa informou na reunión coa presidenta que faría as actuacións necesarias para facilitar a futura ampliación. O que hoxe debatemos aquí é outra cousa diferente. Debatemos esta Diputación debe asumir mediante unha simple moción, chantaxe do Partido Popular, un compromiso económico, patrimonial e de xestión sen contar previamente cun proxecto definido, con estudo de viabilidade, cunha memoria económica, cunha planificación dentro do que é a rede museística provincial. E a nosa resposta a esa cuestión é clara, non debe facerse así, porque gobernar é tamén actuar con responsabilidade e as administracións públicas non poden comprometer investimentos simplemente porque alguén presente unha moción no pleno. Hai que coñecer realmente o alcance da situación e incluso ver que actores poderían participar nesa ampliación, non facelo simplemente dende aquí. Hai que avaliar os custos, hai que analizar a sustentabilidade no tempo e hai que garantir que encaixa na planificación global da rede museística, que é un dos grandes referentes culturais desta provincia. Precisamente por eso, por respeto ao Museo do Mar, un proxecto destas características merece algo máis que un acordo xenérico basado nunha moción, nun brindis que o Partido Popular trae hoxe aquí a este pleno. Merece un estudio serio e merece esa planificación e merece que as decisións que se adopten con criterios técnicos e non só o ritmo das iniciativas que trae o Partido Popular ao pleno. Sorpréndenos, ademais, esa posición do Partido Popular a que xa fixo referencia a compañeira Iria, porque durante anos escoitamos críticas a esa rede museística provincial, os investimentos, a programación e mesmo o modelo de funcionamento. E hoxe mesmo o grupo político propón ampliar un dos seus centros, incorporar novas instalacións e asumir novos custos estructurais. Parecenos positivo ese cambio de criterio, que valoren realmente o traballo que se fai dende a rede museística provincial, pero precisamente porque estamos falando diso, dun investimento importante, comprenderán que non pode resolverse cunha alegre moción do Partido Popular de apenas unhas liñas. Ademais, eu quero facerlles unha reflexión. Hoxe o Partido Popular preocúpase por un dos museos da nosa provincia. Parécenos ben que se preocupen, pero sería desexable que esa mesma preocupación existise tamén cando falamos das competencias da Xunta, porque Lugo, sin ir máis lonxe, continúa agardando por ese Museo da Romanización. Quizáis, antes de exixir novos compromisos á Deputación, sería bo aclarar por que a Xunta de Galicia mantivo durante todo este tempo esa débeda histórica coa cidade de Lugo e coa posta en valor dun dos patrimonios romanos máis importantes do mundo. Nós seguiremos defendendo a cultura, seguiremos apoiando a rede museística provincial, estudiaremos todas aquelas propostas que contribúan a mellorar os museos desta institución, pero farémolo con rigor e con responsabilidade na xestión dos recursos públicos, porque a cultura merece investimento, por suposto, pero tamén merece seriedade. Señor Salgueiro. Moitas gracias. Non nos preocupamos hoxe por un museo, preocupámonos de forma continua, constante e demostrámoslo en cada pleno ou en moitos dos plenos que presentamos iniciativas relacionadas con este asunto, como con instalacións que presentan un estado de abandono deplorable por parte desta Diputación, tanto culturais como turísticas, solicitando o seu acondicionamento. Creo que o temos demostrado, o sea que non é hoxe, é de forma continua e reclamamos esa responsabilidade tamén da Diputación. Eso o que parece que están poñendo excusas de mal pagador. Bueno, que teñen que ter valoración económica. O que está formulando o Concello de Cervo é que se lle dé unha resposta a un escrito presentado nesta Diputación Provincial e que non lle responderon. O sea, ese é o interés que ten a ampliación do museo esta Diputación Provincial. Non dá resposta a unha oferta de un inmoble no cal se podría facer de forma moi sinxela, con un proxecto moi sinxelo, esa ampliación que podería ser unha realidade. Un proxecto no que mesmo
os dous grupos políticos, tanto do PSOE como do BNG, teñen demandado en moitas ocasións. Está ben a recreación histórica e cronográfica de todos os feitos que levaron a esta situación, pero a realidade é a que é. E a realidade é que o Concello de Cervo, con fondos propios, adquireu a vivenda colindante co museo. Non ten nada que ver co proxecto de construción, como pode ser chamárselle Caseto, ou de outra forma, que era un edificio anexo a un edificio protegido por patrimonio actual, que é o museo actual. Non ten nada que ver con a construción, porque esta vivenda xa existe, é unha vivenda tradicional, é acondicionala e está colindante co museo para ampliar esa exposición. E isto é fácil de facer, é un investimento sinxelo, moito máis económico que moitos dos convenios, que calquera dos convenios que se firman cada venres nesta Diputación. Moito máis económico. E daríase solución a esta situación. Pero, por lo menos, respondan ao Concello de Cervo, que está facendo esa oferta. Se non o queren, díganlo claramente. Que non están dispostos. Pois xa está. Díganlo ao Concello de Cervo, esta Diputación Provincial non está interesada en facer esa ampliación do Museo do Mar. Respecto a proposta que fan é que non ten nada que ver. Xa se buscaría financiación despois, pero o principal é quen está xestionando o museo actualmente é a Diputación Provincial de Lugo, igual que xestiona outros museos na provincia. Vir agora con esta petición non ten moito xeito, porque se podía pedir para calquera dos outros museos tamén. A ver, estamos pedindo unha mellora das instalacións, unha mellora moi demandada, non só polo Concello de Cervo, sino por todos os visitantes, que nas súas observacións tamén nos fan notar, nos seus comentarios, que é unha pena que haxa un montón de pezas almacenadas, metidas, amontoadas nun almacén, e agora ten menos defensa, tendo a posibilidade de adquirir de forma gratuita un edificio que está colindante co museo actual e que posibilitaría facer esta ampliación con un coste moi barato para esta Diputación, para o que representa esta Señor Salgueiro, Moitas gracias. finalizando. Señora Castro. Grazas, presidenta. A mí sorprendeme o señor Salgueiro porque dice que esta ampliación poderíase facer dunha forma moi sinxela, un proxecto moi sinxelo, moito máis económico. Ten vostede xa un proxecto para a ampliación do Museo do Mar, señor Salgueiro? Home, eu creo que estas cousas hai que tratalas con seriedade. Como decía a compañeira, un proxecto de ampliación e un proxecto museístico non se fai de hoxe para mañá, non se fai dunha semana e, sobre todo, non se fai cunha proposta nun pleno, porque hoxe daqui non vai salir ningún proxecto. Señor Salgueiro, hoxe aquí entre vostede e eu falando, hoxe non vamos ter un proxecto de ampliación, vai no deseñar vostede? É vostede arquitecto? Ben, dice que esta emenda non ten nada que ver. Eu creo que ten moito que ver, porque este museo xa podería estar ampliado se en 2011 o Concello de Cervo aceptara esa posible ampliación, pero non quixeron, porque iso lo queren baixo as súas premisas. Isto que é un chantaxe. Eu creo que con esta cronoloxía aclaramos moito en que situación está o Museo do Mar e quen o bloquea a capricho, porque podía estar feita a ampliación, señor Salgueiro. E vostede sabe, e de feito, daquela, en 2015, houve aquí unha presidenta provincial que estivo 6 meses. A señora Candia, na última xunta de goberno, equivoqueime, na última xunta de goberno, antes da moción de censura, repartiu 4 millóns de euros entre 30 concellos. Nada para o Museo do Mar. En aquel momento non se lles acordaba o Museo do Mar. Agora, sí. Mire, eu creo que os debates que se teñen que dar aquí teñen que ser serios e válidos para a sociedade. E falaba vostede de cooperación institucional. E eu creo que os convenios interadministrativos existen, señor Salgueiro. A 3 incluso. Eu creo que son posibles e que son reais. Se de verdade o Concello de Cervo ten interese en facer esta ampliación, eu creo que deberíamos sentarnos a falar entre a Xunta, entre Alfonso Villares mismamente, que creo que nestes momentos ele está nunha posición como para comprometer colaboración e financiamento económico dende a Xunta de Galicia, entre a Xunta, o Concello de Cervo e a Diputación. E se é así, nós temos vontade, se é así podemos sentarnos a falar dunha posible ampliación. Se non, para facelo nós, para ceder ao chantaxe do Concello de Cervo, que ten que ser agora, isto non pode ser así. E como todos somos demócratas e creemos na colaboración institucional, eu estou segura de que vostede entende estes plantexamentos. Moitas grazas. Señora García Porto. Dixo vostede que se preocuparan moitas veces neste pleno polo Museo do Mar. Ou me falla a memoria, eu a primeira vez que lles oigo falar desto aquí no pleno. Pero, bueno, eu creo que neste debate hai unha diferencia fundamental entre a súa posición e a nosa. Vostedes veñen aquí a facer demagoxia política pedindo un compromiso inmediato cando saben realmente que o único que traen é un brindis ao sol cunha moción política sin máis contido. Sin máis. De todas formas,
a presidenta reuniuse coa alcaldesa de Cervo e abordaron tamén este asunto. E nós, fronte a ese compromiso inmediato, que, por certo, para contestarlle a esa cuestión que presentaron fai un mes, hai un plazo máis longo para poder contestar. Polo tanto, non se precipiten vostedes, a resposta chegará no momento oportuno. Véxolles eu con certa presa e con pouca atención, incluso no pleno. Pero, bueno, o noso compromiso inmediato, como lles acaba de dicir a compañeira Iria, non vai a ter lugar, porque non nos vamos a comprometer con esta moción, non é o xeito adecuado de facelo. Nós defendemos facer as cousas ben. Por certo, como defenden vostedes noutras cuestións, de xeito moi similar. Ampliar o museo non consiste simplemente en poñer un edificio a disposición, tanto no que fai referencia á financiación, que non é unha cuestión que debamos obviar, porque esa ampliación vai a ter seguramente un custe moi elevado, máis probablemente do que poidamos calcular ou avanzar neste pleno, pero tamén supón asumir novos espazos, novos recursos humanos, novos custos de mantemento, novas programacións, unha integración coherente nesa rede museística provincial, e iso require planificación, non improvisación. Polo tanto, como estamos con tempo máis que suficiente, non teñan vostedes presa, aínda temos tempo e tempo para contestarlles a ese escrito que presentaron fai escasamente un mes e hoxe xa veñen coa moción. Non se precipiten vostedes. Non teñan presa porque as cousas fanse con boa letra, non escribindo con caligrafía que non se pode ler. Precisamente nos valoramos e pensamos que merece un proxecto serio e ben fundamentado. Non unha decisión adoptada sen coñecer previamente o alcance real, que nin o coñecen vostedes, nin o Concello de Cervo, nin esta institución. Haberá que poñer negro sobre blanco todas as cuestións que lles acabo de dicir. E, ademais, eu quero insistir en que vostedes falan hoxe de impulsar novos equipamentos culturais, parécenos estupendo, pero, insisto, a Xunta de Galicia ten competencias en cultura, tenas importantes, e, polo tanto, deberían de tamén adquirir a súa responsabilidade nesta cuestión. E, insisto, presentaron o escrito 10 de xuño. A moción veo a este pleno. Temos tempo para falar, para decidir e para informar. Turno de peche, señor Salgueiro. Moitas gracias. Bueno, temos tempo, non sei se nesta legislatura, porque a este paso a mellor xa chega ao final e xa se acabou o tempo, porque vai un mes e non hai nin unha chamada de teléfono para decir que se está evaluando, nin unha petición de reunión, nin nada, non? Dicen que, sí, que defenden facer as cousas ben. Bueno, temos algún exemplo que o demostra, non? Como a adquisición dese castelo de Doiras por 1 millón de euros, adquisición, cando aquí se está cedendo xa o inmoble. Bueno, foi unha compra un pouco dubidosa a unha persoa vinculada co Partido Socialista, ao mellor aquí non se dá o caso, non? Pero nese caso sí que non puxeron pega ninguna, era 1 millón de euros. Aquí cedenllo gratuitamente e poñen pegas. Bueno, está claro que o interés en que se faga esta ampliación por parte desta Diputación que defende tanto a cultura quédanos moi clara, interés cero, non hai ningún, bueno, pero está ben que o sepan os veciños de Cervo, os veciños da Mariña e os veciños da provincia o interés en solucionar algo tan demandado como a ampliación do Museo do Mar. Gracias. Ben, procedemos á votación deste punto. Queda aprobada esta moción con 12 votos a favor e 13 abstencións. E procedemos ao punto 8, último punto desta parte resolutiva. É unha moción do Grupo Provincial Popular para instar a Deputación de Lugo a non prestar o servizo de asesoramento xurídico a autoridades nin sufragar os gastos correspondentes en presuntos casos de acoso sexual ou calquera conduta contra os dereitos fundamentais. Señora Meijide. Perdón, señor secretario, dictamen. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención da señora presidenta da Comisión, dona María del Carmen López Moreno, dos señores e señoras deputados e deputadas, don Pablo Rivera Capón, don Xosé María Arias Fernández e dona María Sol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista,
da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, e do deputado non adscrito don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Agora sí, señor Meijide. Moitas gracias, presidenta. Hoxe traemos esta pleno unha moción que non vai de tecnicismos administrativos nin de xestión ordinaria, sino de dignidade, vai de decencia, vai de principios básicos. E non teño nada claro que abunden aquí entre algún dos presentes. A proposta do Partido Popular é moi clara, que esta Diputación non preste servicio de asesoramento xurídico, nin financie os gastos de asesoramento xurídico, nin de forma directa, nin a través de ningún servicio ou contrato público a autoridades, cargos políticos ou cargos políticos en presuntos casos de acoso sexual ou agresión sexual, violencia de xénero ou calquera outra conducta contra os dereitos fundamentais das persoas. Se queren, digo de forma máis simple ou máis contundente, que os aquí presentes, digamos, hoxe, alto e claro ao señor Tomé, que non vai haber nin un só euro de financiamento desta institución, de ningún outro recurso desta institución, para defendelo xurídicamente polas acusacións polas que se está defendendo nos xulgados desta cidade. Acusacións sexistas, machistas e deleznables. Así que a defensa xurídica, señor Tomé, digo yo así de claro e mirando os ollos, páguea do seu bolsillo. Hoxe, o grupo que non vote a favor desta moción estará votando a favor de que os cartos dos veciños da provincia de Lugo ou os recursos públicos desta institución se poñan a servicio de financiar o abogado dunha persoa acusada de acoso sexual. Señora Carmela López, pregunta tamén mirándolle os ollos. Ata cando, ata onde está disposta a chegar con tal de seguir na presidencia? Falaban antes de chantaxe. Que chantaxe, que máis chantaxes vai a aceptar para seguir sentada nese sillón? Señores de BNG, son ilimitados os sapos que son capaces de tragar con tal de seguir viaxando en coche oficial e pisando moqueta. Son ilimitados. É unha dúbida que temos todos os lucenses. Tragan todo no Goberno Central, tragan todo na Diputación Provincial, tragan todo con tal de seguir pisando moqueta. Xa decía antes a señora Iria, estamos dispostos a todo. Hoxe van a demostrar se están dispostos tamén a todo. Non sei o que lles pode aportar teta de socio a esta persona. Que futuro lles espera a estes socios de goberno? Miren, os membros do PSOE xa non lles pregunto nada, porque moitos de vostedes xa taparon este caso durante moito tempo, co cual, evidentemente, nada lles podo preguntar. Pero o Partido Socialista sigue mantendo ao señor Tomé ao frente de Monforte, como alcalde socialista de Monforte, co apoio dos concelleiros socialistas en Monforte, a pesar de ter a posibilidade de cambiálo. Siguen permitindo as chulerías, como a que tivo onte no pleno desa institución, e siguen téndono de xefe na sombra de todos vostedes, porque os ten secuestrados. Hipocresía é que un señor que non deixa actuar a un cantante por estar acusado de acosos sexuais, de abusos sexuais, quera estar dirixindo esa mesma cidade cando ele está sentado nun banquillo por idénticas circunstancias. E a mí pareceme ben que non permita que actúe unha persoa acusada deses delitos na súa cidade. Pareceme perfecto. Pero aplíquese a mesma vara de medir, porque ca vara de medir do señor Tomé, o señor Tomé é o primeiro que debería estar vetado en Monforte. Ca súa mesma vara de medir, señor Tomé, ca mesma que aplica aos demais. Pero vostedes mantéñeno na alcaldía e sácanse fotos e sácano agora como se fora un héroe. Só hai que ver as fotos deste último fin de semana. Aí, rodeado do secretario xeral dos socialistas, da número 2, dos socialistas, Lara Méndez, outra das que encubriu durante meses este caso, rodeada de todos os cargos desta institución, aí volve a estar o que é actualmente o xefe na sombra desta institución. E é o xefe na sombra desta institución porque vémolo tamén nos convenios. 2.100.000 euros pretendía ter nun convenio para financiar a campaña política para volver a ser, entendo, co candidato socialista de Monforte, porque o PSOE xa non se está cortando, nin o máis mínimo. Algo deberon negociar con él, algo debe negociar a presidenta da Diputación, porque agora baixou esas pretensións a 1.800.000 según a Xunta de Goberno do Concello de Monforte. Eso sí,
despois de negociar con alguén da Diputación. Non digo si que coa presidenta, non sei con quen, eso sí que non teño información, pero sí que el pon que unha vez revisado o expediente por ambas as dúas partes acórdase 1.800.000 euros. Bueno, pois parece que están chegando a acordos co señor Tomé, a señora presidenta desta institución. Non sei onde o negociaron, se inovaron despachaba asuntos de Diputación e tamén outra serie de entrevistas de traballo en frente da Diputación desta casa ou sin outros sitios. Pero a única realidade é que sigue tendo control Señora e que Meijide, vostedes pretenden pagarle hasta o abogado. E deixe de falar de bares dunha vez, que me parece que é o único que sabe facer. A súa moción parte dunha afirmación que non é certa, e sábeo. E cando unha moción parte dunha falsidade, dificilmente pode chegar a unha conclusión acertada. Vostede pretende facer creer á cidadanía que a Diputación de Lugo decideu pagar con fondos públicos a defensa xurídica de José Tomé. E iso é rotundamente falso. Non existe ningún acordo desta presidenta, non existe ningún acordo de Xunta de Goberno, non existe ningún acordo deste pleno, non existe ningunha resolución administrativa que autorice ese pagamento. O único que existe é unha solicitude presentada por unha persoa que entende que pode estar amparada por unha póliza de responsabilidade civil contratada por esta Deputación. Esa é a primeira cuestión que convén aclarar. Por iso, sin que o pida por rexistro, teñolle aquí a copia da póliza. Existen pólizas de responsabilidade civil de autoridades e altos cargos e persoal desta casa dende o ano 2012. Teño aquí a póliza para que a poida ler, que digo eu, que solicitando documentación tamén a puido pedir, solicitou documentación, entregouse o día 9, presenta esta moción o día 19, ou é que quere mentir deliberadamente, ou é que en 10 días non lle deu tempo a ler e a documentarse para contar a verdade. Un contrato de seguro contratado por esta institución para cubrir nas condicións previstas na propia póliza a responsabilidade civil derivada do exercicio das funcións dos 25 deputados, tamén os do Partido Popular, por certo. É unha póliza institucional que ademais teñen a maior parte dos concellos da nosa provincia, as deputacións e seguramente a Xunta de Galicia. Non é unha póliza persoal e precisamente por iso a súa aplicación, evidentemente, non depende do criterio desta presidenta. Vostede, cando dá parte a un seguro que teña vostede do seu fogar, do seu vehículo, de quen depende que decidan cubrilo ou non? Non depende da Xunta de Goberno, non vai a depender deste pleno e, por suposto, non vai a depender de min como presidenta. Como ocorre con calquera seguro, será quen corresponda, conforme ao contrato e ao procedemento, quen determine ou non se existe cobertura. E iso é exactamente o que se tramitará. Sin máis, nada máis. Repítolle, ten aquí a documentación paralela. Insisto, recibe información o 9 de xuño, a moción presenta o 19, tivo 10 días para ler a documentación, 10 días para comprobar que non existe ningún acordo de presidencia, ningunha resolución. Entón, sinceramente, por que minte? Por que minte? Día sí e día tamén, nas súas redes sociais, en este pleno, ademais acompañado en esta ocasión do señor Salgueiro e do señor Santos. De vostedes sí que non me esperaba. Somos veciños, señor Salgueiro. Vostede sabe que o que está dicindo en ese vídeo non é verdade. Non é verdade. Inténtase facer política unha vez máis, que si son títere, que si o presidente na sombra. Vostede sabe que non, igual lle gustaría eso, pero sabe perfectamente que non. E que vai estar con este relato político, porque ao final é eso, un relato político. Anotaba nas súas intervencións que decía, isto vai de dignidade. Bueno, un señor que non di a verdade nin por error. Falaba de outro señor, que non era do seu partido. Vostedes intentan facer política con unha cuestión que non debería, falando de incendios. E pregúntome eu, que pretende vostede con esta afirmación cando sabe rotundamente que non é verdade? Moitísimas gracias. Paso a palabra ao señor Castro. Grazas, señora presidenta.
Ben, eu vou comezar repetindo algunhas das palabras da señora presidenta e a única realidade tangible, obxectiva e demostrable é que non hubo, nin vai haber ningunha decisión política nin de ningún órgano de goberno para pagar a asistencia xurídica de ningún deputada ou deputada deste pleno. Esa é a única realidade. A partir de aí, veñen as mentiras do Partido Popular e do señor Ameijide, cousa que non me sorprende. O que sí que me sorprende é que vostede teña o cuajo de vir aquí e despois do que fixeron na cidade de Lugo decir que isto é unha cuestión de dignidade e de decencia. Pero quen se cree vostede para falar de decencia se está nun goberno porque faleceron 2 concelleiros e concelleiras e porque se aproveitaron dunha persoa que se vende e veñen aquí a falarnos de dignidade e decencia e despois, claro, vostedes viron un rexistro e dixeron, ostra, cazámolos. Leen o rexistro, non ten nada que ver co que pensaran, había opción digna dunha persona seria e que fai as cousas con rigor e contar a verdade. Bueno, é un escrito dirixido a unha compañía de seguros e podían haber contado eso, pero non, vostedes a decencia non a ven nin de lonxe a ven. Xa tiñamos a película montada, vamos seguir. Porque que costa mentir? Poñemos un móvil a gravar e mentimos, escribimos unha moción e mentimos, que máis dá os documentos? Que máis dá que sea completamente falso? Xa cruzamos todos os límites da democracia hai moito tempo, que máis dá? Non vai empeorar a imaxe que pode ter a cidadanía de vostede, señora Meijide, porque aquí minte, eso comprendo. Pero é increíble que queiran pasar unha mentira por verdade, porque iso é propio non das democracias. E aquí, en toda a moción, non poñen a verdade. Bueno, entrecomillado das miñas palabras. É o único que é realidade. E mire, montan tanto a película que incluso agora, cando leo a parte resolutiva da moción, cambiouna. Porque lle puxo unha coletilla que non está escrita na moción. Porque xa, como se nos cae, como montamos todo sobre unha mentira, cambiámoslo. Pero mire, a realidade, e para que quede claro a todo o mundo, porque hai que aclaralo, porque vostedes minten, é que non hai nin un só euro dos orzamentos desta Diputación que vaya a ir para a defensa xurídica de ninguén. Nin un só euro dos orzamentos. E non hubo nunca a intención de facelo. Vostedes poden seguir cas súas mentiras, porque xa lle dixen, xa hai moito tempo que cruzaron todos os límites da decencia, da democracia, e que lles dá igual gobernar cos votos do Partido Socialista. Vostedes sí que queren chegar á moqueta sexa como sexa. Vostedes sí. Vostedes sí. Pero eu creo que teñen que deixar xa de mentir. Porque non teñen ningún só soporte documental que xustifique as súas mentiras. Ningún só. De feito, na súa exposición non entrou moito en materia, preferiu entrar noutras cousas, porque, claro, se entra en materia, vénselles as costuras, as súas mentiras. Dedicouse a outras cousas na súa moción, que, bueno, podíamos falar do que é protexer a acusados de violencia sexual, podíamos falar o que fixeron vostedes na Xunta. Podíamos falar. É que vostedes dando lecciones é que non teñen nin por onde collerse. Así que eu que lle recomendo é que deixen de mentir, deixen de enlamar o terreno político e agora que chegaron, da forma indigna que chegaron, gobernen, pero deixen de mentir, porque non lles vai levar a ningún sitio. Señor Tomé Roca. Moitas gracias, señora presidenta. Desde logo, evidencia o señor Ameijide un nerviosismo que non lle deben salir as contas despois do que fixeron, porque por moi legal que sea o que fixeron, é moi grave o que vostedes fixeron. E fíxese, vou decir desde a tranquilidade que me dá dun inocente, a pesar de que hai algún bocazas que diga tonterías. Mire, vostede é un provocador, eso xa sabía, levo tempo sabendo, e eu non lle vou entrar a ese trapo. E, señora Mejide, solo dende
unha mente manipuladora que tergiversa e que trata de engañar a sabiendas de que o está facendo, que ese é o grave. Usted sabe perfectamente que está mentindo. A sabiendas de que está facendo simplemente para sacar rédito político. Porque, como dicía agora o vicepresidente, vostede o que lle interesa é a moqueta. Só lle interesa eso. Este goberno, afortunadamente, preocupa a provincia de Lugo. Afortunadamente. E vostede quere sacar rédito político que é un profesional da mentira. Vostede o utilizan para todo. Agora o que non quere facer a súa jefa, encárgallo a vostede. Eu non solicitei nada á Diputación de Lugo. Fíxese, nada. Non solicitei nada. Pedín unha aclaración se me amparaba e se me dixo que sí a póliza de seguro e logo o que fago é comunicar a institución que ten contratada esa póliza a denuncia, lógicamente, para que esa denuncia, solo no caso de arquivo ou inocencia, sufrague os gastos. Solo no caso, nunca no caso de ser condenado. Por tanto, usted é un mentiroso. E eu lle estou dicindo mirando aos ollos, usted non é capaz. Usted non é capaz. Xa sei que é un verbenero, pero bueno, é igual. Me dá igual. Usted non é capaz, porque minte, cando minte ponse colorado. Claro, notase perfectamente cando minte. Perfectamente. Por tanto, eu non pedín nada á Diputación, absolutamente nada, señora Meixide. Solo comuniquei algo ao que teño dereito, según a propia póliza de seguros, e usted tamén, por certo. Usted tamén. E sin que a Diputación de Lugo tiña que aportar ningún euro. Teñen razón. Non vai aportar ningún euro maiores do que costa a póliza, porque a póliza é para os conxunto dos funcionarios da casa e dos políticos da casa. Para todos. Por tanto, non lle vou a costar ningún euro añadido á Diputación de Lugo. Por certo, nesta casa xa se teñen pagado varios casos de asesoría xurídica e algunha incluso por denuncias falsas de vostedes. Acordados os anónimos cando perdían o sobre, non sabían onde tiñan o sobre. Claro, pois eso só pagou a póliza de seguro desta casa. Xa o pagou. E antes tamén. Mire, voulle dar a vostede unha mala noticia. Boa para o dereito, para as persoas en xeral, boa, pero mala para vostede. Unha mala noticia para vostede. Mire, a Fiscalía Provincial de Lugo, nun informe que xa se filtraron con medios de comunicación, por lo tanto non filtro nada, dice textualmente en relación ao presunto acoso sexual. Fiscalía Provincial de Lugo. Non sei se ve desde aí, pero aquí pon Fiscalía Provincial de Lugo. E dice, por resumir moito, referindo ao artículo 184 do Código Penal, dice que o artículo 184 do Código Penal exige como premisa de súa aplicación, e aquí coincidimos con la defensa, dice él, coincidimos con la defensa, una continuada ou habitual, unha relación continuada habitual en ámbito laboral, docente ou de prestación de servicios. Dice, de las contestaciones recibidas sobre as consultas que fixo o fiscal a este efecto, resulta complejo incardinar os hechos en el tipo penal mencionado. Es decir, imposible. Imposible. Este é un informe do fiscal, non é meu. E sabe o que dicen a defensa? Porque dice que coincide ca defensa. A defensa dice que isto debe ser archivado al non ser constitutivos de delito nos hechos en que se fundamenta la querella. É dicir, que se fai unha querella, primeiro dice acoso sexual, ou bien acoso no ejercicio da función pública. Es como os hermanos Marx. Vale unha cosa ou vale la outra. Se non tienen os principios, los cambio por outros. E agora non se incardina na denuncia. Señor Tomé, ten que ir finalizando. Sí, remato que damos un turno. Gracias, presidenta. Señora Meixide. Publicado xusto o día seguinte, precisamente o día seguinte, saliu publicada unha nota de prensa do Ministerio Fiscal no que di explícitamente que a Fiscalía solicita novas diligencias no asunto contra o expresidente da Diputación de Lugo e que considera que a petición de sobreseguimento, esa que acaba de mostrar vostede, é prematura ao entender que todavía quedan diligencias de investigación relevantes por practicar. Por tanto, todo eso que acaba de ler, papel mollado, porque o Ministerio Fiscal
e ademais é algo ben chamativo, nunha nota de prensa, nun comunicado de prensa, díxolle públicamente que todavía queda moito por mirar no seu caso. Vostede filtre e diga o que queira nos actos, pero vostede sigue baixo a lupa judicial, con 6 mulleres que van a declarar sobre como se comporta vostede. E o gallá, eu desexo o mellor na súa vida. Eu non teño ningún problema con vostede. O que está claro é que vostede non é digno, pero según a súa propia vara de medir de estar sentado nesta institución. Porque vostede pedía a dimisión de todo canto se lle poñía por diante cando estaba de presidente ou cando estaba facendo declaracións públicas. E agora, nin sequera é tan digno de aplicarse a súa propia vara de medir. A que aplicou hai uns días en Monforte. Eu só lle pido que aplique a mesma para sí. Vostede sí que pediu a esta Diputación, sí que pediu a Diputación que se lle fixese beneficiario deste seguro. Claro que é beneficiario, pero é beneficiado, de acordo co artigo 4, co punto 4, en relación co exercicio da autoridade ou funcións. Pero que pasa? Que é unha función súa como presidente ir á cafetería de enfrente desta institución a falar de postos de traballo, presuntamente a cambio de algo que non vou a citar aquí. Eso é unha función de presidente. Señora Meijide, un momentiño, non se está ceñindo para nada a moción. É moito máis ceñido falar da moción de censura de Lugo nesta mesma moción. Señora Presidenta, é moito máis ceñido. A verdade é que hai unha doble vara de medir. Eu entendo o seu nerviosismo, señora Carmela, entendo, porque vostede o que tiña que decir é que, baixo ningún concepto, se lle vai a poder permitir facer uso deste seguro a un diputado acusado de acoso sexual, porque isto é no exercicio das súas funcións. De plano, de raíz, tiña que cortar esa solicitude. Porque, evidentemente, as funcións dun presidente non é ir a cafeterías a negociar postos de traballo. Evidentemente non. Eso non é defenderse nas súas funcións. Evidentemente que non. E, ademais, vostede ten a potestade de permitirlle, según o artigo 7.5, facer uso deste seguro ou non. Teno aquí. Eu sí que leio a documentación. Igual vostede non a leu tanto ou non ya leeron. O Ministerio Fiscal dio claro, vostede ten a potestade de garantir que ningún euro público, ningún só recurso público valga para defender a un presunto acosador sexual. Pero hoxe xa vemos que están intentando blanquealo. Hoxe xa vemos que están dicíndolle que sí, que barra libre. Barra libre como a dos convenios, 1.900.000 que xa lle meteu por registro dende o Goberno Municipal de Monforte, o alcalde socialista de Monforte. E vostede está disposta a caer en todos os chantaxes habidos e por haber, e permitirlle utilizar recursos públicos. Esta é unha declaración de futuro para que nin un euro público, nin recurso público vai a parar a ninguén. Non o señor Tomé, a ninguén vinculado con acoso sexual. Finalizou o seu turno. Señora Meijide. E vostedes hoxe verán o que votan. Fago a favor. Mire que frase tan fea acaba de decir. Ou non ya leeron a documentación. Vostede sempre está con ataques persoais e, ademais, despois de escoitalo, queda aínda máis claro que esta moción, ao final, que é o que busca? Non busca aclarar nada, busca titulares, busca ter vídeos para as súas redes sociais. Entre un titular e a verdade, eu como presidenta sempre vou elexir a verdade. Vostede sigue insistindo en falar de cartos públicos, pero vai a continuar sin poder sinalar ningún só acordo desta Deputación que aprobe pagar a defensa xurídica de ninguén, nin en este caso, nin en ningún outro. Porque ese acordo non existe e non se pode facer. É verdade, señora Meijide. Dé allá a cabeza o que queira. Sigue falando dunha decisión política cando sabe perfectamente que o único que existe é un expediente, unha comunicación, un trámite, e que no seu caso será sempre a aseguradora quen determine, como en todos os casos que houbo nesta casa. Non o vai a decidir vostede tampouco neste pleno. E permítame unha reflexión, ademais. Desde que asumín a presidencia da Deputación, vostede tenta instaurar unha idea, que quen goberna esta institución non é a súa presidenta. Repíteo de maneira continuada, en vídeos, en declaracións públicas, en roldas de prensa, insiste en chamarme títere, ou unha e outra vez. Leva meses repetindo esa palabra. E ao final, sabe que está conseguindo? Que sexa o seu único argumento contra este goberno provincial. Cada vez que non ten explicacións para rebater a acción do goberno, recorren a iso, a descalificación. Mire, señora Meijide, eu estou aquí para presidir, vou exercelo coa responsabilidade que levo facendo xa máis de 5 meses, con moitísima autonomía e con absoluta liberdade. Ademais, sábeo, porque me consta.
O que pasa é que aquí ten que dicir outra cousa. As decisións deste goberno tomas o goberno, as decisións da presidenta tomo as eu, porque igual é que aínda non lle entrou na cabeza, pero son a presidenta desta casa e decido por min mesma e leo eu os papeles, señora Meijide, non mos leen. Moitísimas gracias e paso a palabra ao señor Castro. Ben, como decía na miña primeira intervención, o que quedou demostrado, e é o único que hai nos documentos, é que non hai ningún acordo, nin o vai haber, entre outras cousas, porque o que explicaba a presidenta. A primeira é porque non hai intención, e a segunda é porque non hai potestade legal para decidir políticamente pagar as minutas dos abogados a discreción da presidencia, nin de ningún órgano de goberno desta Diputación. Aquí, como dicía ao principio, o único que hai é mentiras do Partido Popular. Xa dicía, de todo o que escribiron, o único que é verdad, o entrecomillado, que puxeron das miñas palabras. Que eran verdad nese momento e volven ser hoxe. Nin un só euro para pagar a asistencia xurídica de ninguén. De ninguén. E esa é a única realidade. O demais, viñeron vostedes aquí a embarrar. Se quere discutir co señor Tomé, discuta, pero fa unha moción sobre eso. Pero do que pon aquí, xa lle dixen, é que nin siquiera foi capaz de ler na literalidade que a escribiron, porque xa non lles encaixaba. Cando a leo xa lle meteu aí un pequeno matiz, porque como xa non me encaixa, que máis dá o que escribimos? Si lle dá igual o que poña a moción. Unha moción basada nunha mentira, e mire, é invotable. Unha moción basada nunha mentira é invotable. É invotable. Por lo tanto, o único que ten que salir deste debate e o que a mí me interesa e o que ten que quedar claro para toda a población, e xa digo que hai que aclarar mentiras porque as difunde o Partido Popular, é que non vai haber nin un só euro, nin un só acordo desta Diputación, de ningún órgano de goberno desta Diputación para pagar asistencia xurídica a ninguén. E non monea a cabeza como queira. É un mentiroso, un maleducado, dalle igual a democracia. Eso xa o demostrou. Eso xa o demostrou. Eso xa o demostrou. Home, mentiroso, maleducado, pois é o, se o considera un insulto, deixe de mentir. Claro. E facer aspaventos cando alguén intervén, pois eu considero que é de mala educación. Pero eu estudiei nun colegio público e enseñábanos pois o que nos enseñaban. Vostedes seguramente tuveran unha educación millor e por eso fai aspaventos cando interveñen os demás. Por lo tanto, ante as mentiras do Partido Popular, a verdad, 0 euros de diñeiro público e 0 acordos de ningún órgano de goberno desta administración para pagar a asistencia xurídica de ninguén. O demais, mentiras. Señor Tomé Roca. Moitas gracias, presidenta. Señor Meijide, xa sei que lle fastidia moito, pero mire, nin hai acoso, nin hai delito. Dito eso, vostede fala de dignidade e de decencia. Sería conveniente que lera o dicionario. Sería conveniente. Porque, además, vostede xa condena. Vostede xa condena. Por lo tanto, non se pode facer nada porque vostede xa condena. Pero, mire, hai que deixar traballar os órganos judiciais. E eu sou moito respetuoso. A mí non me escoitou ninguna sola crítica a ningún órgano judicial. Ninguna sola crítica. Por tanto, hai que deixarlos traballar. Porque cando un é inocente non ten nada que temer. E eu, cando acabe todo isto, que acabará, e despois empezará outra cousa, xa lle digo, vou a pedir que pida perdón tantas veces como me acusou. Polo menos tantas veces que pida perdón como me acusou. Sei que non vai facer, pero vou a pedir. E, por certo, vostede está sendo pouco prudente. Eu diría que irrespetuoso incluso porque no Código Penal tamén hai artículos 205 e 207 e iso é conveniente que os lea, sobre todo co agravante de publicidade. E vostede anda dicindo por aí que xa conseguiron unha diputación. Sí, xa anda dicindo por aí. Mire, voulle dicir unha cousa súa, non miña, súa. Eu diría que primeiro cace o oso e despois venda a súa pel. Non vai a ser. Porque, mire, fai 3 días, a súa jefa tuvo unha reunión en Monforte
con alcaldes, algún hai aquí, e portavoces da comarca, e ademais creo que, se quere dicir algún dos que estuvo ali que o diga, estaban moi preocupados, e se fora de outra maneira, non tiempo estar preocupados, pero estaban moi preocupados polos resultados de Monforte. Moi preocupados. Máis de un dos que estaban nesa reunión salían preocupados. E eu creo que teñen razón. Teñen razón por estar preocupados. Pero, bueno, xa iremos vendo. Eu só lle digo que vostede non venda a pel do oso antes de cazalo. Cacio primeiro, porque o oso anda solto. Gracias. Señora Meijide, turno de peche. Señora Presidenta, para que este señor poida facer uso deste seguro, explícitamente ten que autorizalo vostede. Artigo 7.5. El asegurador abonará los gastos de defensa e investigación incurridos por el asegurado en el ámbito de la cobertura del contrato siempre que los mismos cuenten con el consentimiento previo por escrito del asegurador. Máis claro, auga. Para que el se poida beneficiar deste seguro, vostede teno que autorizar. E para que vostede autorice, evidentemente, hoxe vai a votar en contra. Hoxe vai a votar en contra de garantir que nin o señor Tomé, nin ninguén nesta institución se poida beneficiar de ningún recurso público, de ni un solo euro de diñeiro público, ni seguro público para casos deste tipo. O que pedimos é para Tomé e para o futuro. O Pleno da Corporación acorde que a Diputación Provincial non preste servicio de asesoramento xurídico nin financie os gastos de asesoramento xurídico a autoridades ou cargos públicos en presuntos casos de acoso sexual ou agresión sexual, violencia de xénero ou calquera conducta contra os dereitos fundamentais das persoas. Se vostedes non votan a favor deso, o que están é votando a favor de permitirlle a unha persoa utilizar os cartos públicos e recursos públicos para defenderse de acusacións de delitos sexuais. Finaliza o seu turno. Se vostedes votan a favor, estarán votando a favor da mentira. Trouxeron sospeitas e nós traemos documentos. Esa é a diferencia entre construir relato ou contarlle a verdade á cidadanía. Procedemos a votar. Queda rexeitada esta moción con 13 votos en contra e 12 a favor. Ben, pasamos para o punto da parte de control e fiscalización para que toma a palabra o señor secretario. Asunto número 9, dación de conta do informe anual de 2025 sobre o cumprimento en materia de morosidade. Asunto número 10, dación de conta do informe de control financiero da conta 413 do exercicio 2025 en cumprimento da disposición adicional terceira da Lei Orgánica 9/2013 de 20 de decembro de control da débeda comercial no sector público incluída no Plan de Control Financiero do exercicio 2025. Asunto número 11, dación de conta dos acordos da Xunta de Goberno relativos a modificacións, sustitucións de investimentos incluídos no Plan de Deputación de Cooperación cos Concellos 2025 polos concellos de Monterroso e Vilalba. Asunto número 12. Dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de maio de 2027. Asunto número 13. Non hai comunicacións da Presidente. Ben, pasamos ao punto 14, rogos e preguntas. Hai dous rogos que vai a formular o señor Ameijide. Paso a palabra. Moitas gracias, Presidenta. Moi brevemente, quere que faga os dous seguidos ou... Sí, mellor. Perfecto. Pois, se lle parece, comezamos falando dun paseo titularidade desta casa, desta institución, que é o Paseo do Miño, que, como ben sabe, vai rodeando ou bordeando as orillas do noso río e atravesa os concellos de Lugo e o Corgo. Especialmente na zona do Corgo é probablemente onde este máis deteriorado, máis abandonado, pero tamén en diversas zonas de Lugo, as máis afastadas do núcleo da cidade. É motivo polo cal, dende este grupo, pedimos á Diputación Provincial que invista no seu arranxo, na súa posta a punto, non só do desbroce, evidentemente, e do mantemento do que son os sendeiros e o seu entorno, sino tamén das construccións que hai de madeira, das pequenas construccións que hai de madeira, pontes e algunha que outra estrutura, que en algún caso están en mal estado. Así que este é o primeiro rogo que facemos ou traemos a esta casa. E o segundo do Concello de Valeira.
o cal nos consta que o propio Concello trasladou a través dun escrito a queixa polo mal estado de diversas vías provinciais, algunha delas prácticamente intransitable. Estivemos visitando algunha delas e realmente estaba nun estado moi mellorable. E dende este grupo facémonos eco dese escrito que registraba o Concello de Baleira e o seu alcalde para pedir unha actuación urxente na LUP 0401, na 0404, na 0408, na 0407, 0405 e 0403 que van polos núcleos de Montouto, Pereira, Freixo, Córneas, Alastra, Fontela e Valdería. Entendemos que o estado é inadmisible, están padecendo a diario os veciños desta población e a Diputación debe tomar inmediatamente cartas no asunto por un motivo de seguridade. Ben, recollemos os rogos, estamos traballando en iso. A primeira pregunta vai a facela Luís Fernández. Gracias, Presidenta. Bo día a todos e a todos. O firme da carretera provincial LUP 4707 na Pobra de Brollón, entre a propia capitalidade e a Avenida de Roques, pasando por Sá, é realmente alarmante. Estou seguro que é a peor estrada provincial que hai hoxe. Os buratos e a grava solta e as pedras presentes na calzada impiden circular con normalidade a veciñas, veciños para acceder aos seus povos, ás súas vivendas e a propiedades. Incluso sufren picadas nas rodas de forma habitual. O Grupo Provincial xa ten advertido da situación desta vía e incluso os propios veciños e as comunidades de montes en Mancomún afectadas teñen dirixido numerosas reclamacións a este ente provincial. A urxencia da mellora é evidente. Neste contexto, sería incluso convinte aproveitar, no momento que se mellore, empregar materiais dos que se están empregando últimamente, é dicir, aglomerado en quente. Recentemente, a Diputación comunicou que serían as propias madeireiras as responsables de rehabilitar esta estrada, incluindo a mellora do firme, a limpeza de cunetas e o acondicionamento. A vista do anteriormente exposto, formulamos a seguinte pregunta. En que prazo ten previsto este Goberno provincial que quede totalmente mellorada esta estrada con materiais que garanten a durabilidade do firme? Señora García Porto. Bueno, para explicar os desperfectos que ten esta estrada hai que remontarse ao ano 2023, aqueles incendios devastadores na zona do Caurel. Como saben vostedes, seguramente vostede moito mellor que a min incluso, a madeira talada despois daqueles incendios do 2023 foi transportada precisamente por esa estrada, centos de miles de metros cúbicos de madeira. Os lotes para esas talas foron adxudicados en subasta pola Xunta de Galicia e a Deputación colaborou naquel momento entendendo esa lealdade institucional como unha obriga, e o certo é que a día de hoxe a Deputación tamén está traballando, porque se están dando os pasos necesarios para levar adiante o procedemento administrativo que está previsto na Lei 8/2013 do 28 de xuño de Estradas de Galicia para repor esa estrada ao estado orixinal. A Xunta de Galicia, dende esa adxudicación dos lotes desa madeira queimada nos incendios devastadores do Caurel de 2023 e ata hoxe, non tivo ningún contacto interadministrativo con esta casa para tratar eses desperfectos que se produciron despois da evacuación dese material queimado e que, ademais, tiñan que sair por esa estrada, pero a Deputación tampouco puxo ninguna pega naquele momento, todo o contrario. Puxéronse todos os medios de colaboración por parte da Deputación, as carreteras foron utilizadas as provinciais como cortalumes, sin ningún tipo de problema, facilitouse o tránsito de todos os medios pesados por esas vías, vostede sabe moi ben, e a Deputación reparou cos seus propios medios os desperfectos que naquele momento eran máis inmediatos e estaban causados debido a esa incidencia. Así que, tal e como se fixo hasta ahora, non se preocupe que no máis breve prazo posible, canto antes, será mellorada esta vía. A segunda pregunta, non sei se quere repreguntar. Simplemente se a propia Deputación se vai a facer cargo no caso de que tarden os madeireiros en facelo, claro. Señora García Porto. Xa lle expliquei, ao mellor non nos coitou,
que se están levando a cabo os pasos necesarios para o procedimento administrativo que está contemplado na lei e no máis breve plazo posible, canto antes será mellorada esa vía. A segunda pregunta vai a formulala o señor Meijide. 26 de xullo de 2018 firmamos un convenio administrativo entre o Concello de Folgoso e esta institución, no cal o futuro, o fin, era construir unha residencia de maiores, un centro de atención a maiores en Folgoso do Caurel. Pasaron 8 anos, diferentes vicisitudes, sigue sin estar esa residencia construída. De feito, sigue sin falar ou sin respostar a alcaldesa de Folgoso do Caurel dende hai anos sobre as intencións deste goberno de facer absolutamente nada. O Concello cumpriu a súa parte, puxo a disposición os terreos, a achega económica, a concesión da licencia, a cal está dende xaneiro de 2022, e a única realidade é que dende xaneiro de 2022 esta Diputación non sacou a licitación a obra. Non sacou a licitación a obra e non deu os pasos necesarios para cumprir este compromiso ou este convenio. É por elo que o 26 de xullo deste ano caducaba este convenio. Poñía fin dentro de menos dun mes. Ante esta situación, o Concello de Folgoso do Caurel, o Concello de Caurel, formulou un requerimento formal en novembro do 25, desatendido e sen resposta, e convocou un pleno extraordinario o 19 de xuño deste ano solicitando a resolución do convenio e a reversión dos terreos en favor do Concello, a vista de que a Diputación non cumpliu cos veciños da montaña, non cumpliu a palabra dada, non cumpliu o asinado. É dicir, isto clarifica a palabra e a validez dos compromisos desta institución e de quen a sostén neste momento, que é o Partido Socialista e o BNG. E a pregunta é moi sinxela. Que accións e en que prazo ten previsto adoptar o Goberno provincial en relación o convenio administrativo de cooperación entre a Diputación Provincial e o Concello de Folgoso do Caurel para a execución dos fins consistentes na construción da residencia de centro de día da terceira idade? É dicir, que van a facer a raíz desta última novidade? Responde Pablo Rivera. Bueno, xa que estamos acabando pleno, eu, querido Antonio, de verdad, permíteme, de perdedor a perdedor, xa que dixeches que unha vez me pasara o tren, podo darche razón con eso, a política sabemos como é, pero de verdade que a ti que che gustaba tanto apuntar co changuín cara ao fochanca, e agora que che deron un empuxón que te tiraron por o taluz, realmente crees, agora que xa tes sustituto tal e como predecía eu, que che merece a pena sufrir tanto, poñerte tan colorado cada vez que mintes, que eu hasta estou preocupado, porque digo, este home valle dar algo. Dicir, aparte, de verdad, que a vida segue, que non fai falta utilizar ese tono nos plenos, que sabemos o que buscas, pero ao final non ten moito sentido. Como non ten moito sentido todas estas cousas que decides nesta pregunta, porque me permiten aclarar certos extremos. O primeiro deles, en relación ca residencia de Folgoso do Caurel, o convenio aínda non rematou. A nós se nos criticou por parte da bancada popular certas decisións de unilateralidade en relación cos concellos. Nos aquí o que vamos respetar, como non pode ser de outra maneira, é a decisión soberana dun goberno municipal como do Folgoso do Caurel, que evidentemente toma esa decisión unilateral, podendo ter outras solucións, como era prorrogar o convenio. Pero, como xa teñen decidido, o que eu lles pronosticaba fai moitos meses, que é que cando a alcaldesa de Folgoso do Caurel foi a visitar a Fabiola, non foron a falar do SAF, foron a falar, supoño, Lola, non te preocupes, lle dixo Fabiola a Lola, porque nós che facemos a residencia que, según din eles, non che quere facer a Diputación. Había un convenio, 1.400.000 euros. Eu que non acabo de entender é para que estuvemos ao borde da malversación de fondos públicos pagando un autobús dende Folgoso do Caurel aquí, para que o Concello de Folgoso do Caurel ora nos pida que nos revertamos os terreos. De verdade que non o entendo. Paréceme unha política errática do Partido Popular, pero me alegro, por unha parte, porque no fondo se me está dando a razón. No que predecín hai uns meses de que a Xunta lle iba a facer a residencia. Segundo, en que, por fin, vou haber realizado unha desas 4, que non quere decir, xa lle digo eu, que unha vai ser Páramo, outra Corgo, todos
todos o sabemos, xa non é tan secreto. Bueno, din que as van a facer, daqui a que as fagan, outro galo cantaría. Entonces, por a nosa parte, Puente de Plata, se que é o Concello, para que despois digan que non somos transparentes, que non somos... Eso sí, a ver, eu entendo que di que a Deputación fixo malísimo todo e demais, bueno, pois podo entender o seu discurso, pero a realidade é que a alcaldesa Folgoso do Caurel, que non se olvide, a todos os que nos estean vendo, é do Partido Popular, O sea, pide unha alcaldesa do Partido Popular que se reverta un convenio, que se liquide un convenio unilateralmente. Entón, por a nosa parte, pois devolveremoslle os terreos sin ningún problema, porque é o que piden, ainda o presentou hai uns días, o sea que necesitaremos a preceptiva tramitación administrativa. Pois eso, por fin conseguimos que a Xunta faga o que ten que facer, que é exercer as súas competencias, facer unha residencia. Seguro que os veciños do Folgoso do Caurel que viñeron outro día con cartos pagados por todos nós van estar esperando con interese, e aseguro que eu neste caso tamén, porque despois de 20 anos a min prodúceme un gozo e unha satisfacción saber que a Xunta de Galicia vai facer unha residencia pública nesta provincia, non se imagina, xa que me vou ir, como me pasou o tren, como di vostede, a ver se non se me pase, a residencia está feita. Podo asegurar que probablemente pase o tren, sigamos aquí, e a residencia estea sin facer. Pero, bueno, eso é o tema. Por a nosa parte, total disposición faltaría máis a decisión que toma o Concello de Folgoso Caurel. Hai que estudialo xurídicamente, evidentemente, porque a min isto das resolucións tamén unilaterais tampouco son moi partidario, pero, bueno, non vai haber problema, non se preocupe, pode dicirlo. Pena que hoxe non fletaran outro autobús para que escoitara isto, pero, bueno, supoño que ao final, cando lle dan a razón a quen goberna, pois é fastidia. Moitas gracias. Repregunta, señor Meijide. Sí, por suposto. O único que se viu obligada despois de 8 anos de inacción e de un convenio que iba a caducar en pouco menos de 30 días, evidentemente a reaccionar, señor Rivera. 8 anos de inacción súa, ademais, porque era a súa área. A pregunta é moi sinxela e aclare rapidamente, en que plazo van a dar cumprimento a esa reversión? Porque entendo que non terán que agardar outros 8 anos a poder dispoñer dos terreos para facer o que vostedes non foron capaces de facer nin de cumprir o que tiñan firmado cos veciños de Caurel. Pois, canto antes, non depende só de mí, depende dos técnicos que analicen a situación. É certo que, se non recordo mal, a mellor equivócome, e non me gusta ser impreciso, este convenio con Lola o asina Elena Candia, nese período de 3 meses. E agora, pois, a propia alcaldesa Folgoso renuncia a un convenio nada máis e nada menos que de 1.600.000 euros. Pero, bueno, alá saberán, canto antes poidamos o faremos, e insisto que despois de 20 anos o xe vou brindar só porque a Xunta de Galicia tome a decisión que ainda non anunciou, estoulle estropeando a noticia que xa sabía hai 2 ou 3 meses, decida pois apostar por facer unha residencia na provincia de Lugo. E máis, se a presidenta mo autoriza, lle cederemos tamén o proxecto debidamente redactado por si optan en algún momento por apostar polo modelo de diputación. O proxecto está redactado, entón, yo podemos facilitar tamén, sin problema. Queda autorizado xa públicamente neste pleno e nada máis. Moitísimas gracias a todas as persoas que seguistedes este pleno. Que teñades bo día.